no meu presente. Ti mirada fría e eu mirada ausente. Urgente, un precipicio, enxutos agaremos envoltos nunha mentira. Ti cabeza alta, unha llana esquiva. Que me miras ti, que me miras ti, que me miras ti, que me miras. A nosa voz, unha razón, a única opción, contar para vivilo. Entretienos, unha canción, invitados a feados malditos. Salvaxe a deriva fundirá miradas que non pintan nada, cegos ollos que non deixan de escoitar. Nos atrapa y nos deja caminar, recordando que no somos nada, platos rotos en la mesa a cenar. Castigados por contarles la verdad, del camino borrar las pisadas que nos hunden en el mar. Despojados de prejuicios y al final en la recámara hay una bala que dispara libertad a su cara. A nosa voz, unha razón, a única opción, contar para vivilo. Entretienos, unha canción, invitados a feados malditos. non sabe descontar unha melodía que me pode liberar. Algo máxico, algo máxico, algo máxico. Algo apretado aquí adentro non me deixa voar. Será o último intento, non me deixa ni pensar. Enigmático, enigmático, como a terra que cobra o teu triste final. Ollar o mundo caer sen facer nada. Ser a orixe do furacán coas mans atadas. Ollar o mundo caer sen facer nada. Converterse no furacán.
pechas ollos. Non a deixes pasar, é unha fantasma que me pode afogar. Mira como late, mira como vibra, boom, boom. Mira como xira todo, boom. Sempre dormiu aquí ao meu lado, nunca vi despertar, mais tenme acorralado. Non me deixa ni pensar, sintomático, sintomático. Como ver que non chega o meu triste final. Ollar o mundo caer sen facer nada. Ser a orixe do furacán, coas mans atadas. Ollar o mundo caer sen facer nada. Converterse no furacán, vida rachadas. Macho gata, mundo esquizofrénico. Macho gata, mundo esquizofrénico. Macho gata, esquizofrénico. Macho gata, mundo esquizofrénico. Ollar o mundo caer sen facer nada. Ser a orixe do furacán, coas mans atadas. Ollar o mundo caer sen facer nada. Converterse no furacán, vida rachadas. Perché te anda un mundo pra mostrar, xeras demanda. Como que quen son, Carlitos? Confianza nunha rede social, tantas louvanzas. Busco esperanza, adicto digital, por relevancia. Que pasa? Non sabes quen son, Carlos? Non che soan estes, non? Bueno, benvidos aí e benvidas. Vou parar a música. Oxe, joder, a verdade é que non me mola moito poñer... Oxe encima traigo a camiseta tamén. Non me mola moito poñer isto, porque foi un día axetreado, non tiven tempo nin a pensar, tirei polo da casa. Vou parar a música. Bueno, antes de nada, vou abrir unha cervexa e vou vos dar o placer do ASMR este. Mirade. Oh, que guapo eso, Bueno, benvidos, benvidas aí, Carlos, coño, Maci, me cago na puta, benvido, chaval, como estás? Deimor, Daniel, Patri, Solid, bueno, xa vos vou saudando despois. Deimor, camisola de loita amada, agora falamos diso, que aparte estiven falando con Jasper. Godoflauta, benvido, buen nick, sí señor. Bueno, supoño que estades aí todos con algo para tomar, unha Fanta ou o que sexa. Así que brindo. Eu, hostias, hoxe custoume chegar, de volta. Ahora sí, ¿no? Joder, creo que teño tocado o... Non sei se a entrada do micro
ou o cable do micro. Se deixades de escoitarme en algún momento, spameademe aí no chat, porfa, porque pillo outro micro. Encima este non é meu, que é de Patri, para Reyes igual che cae un micro novo. No, xa o compro eu. Estadesme escoitando agora, non? Agora sí, supoño. Bueno, hoxe imos xogar. Hoxe non veu un artista convidado, sino que ven un colaborador habitual como Rodri, que aparte cando máis xente hai, de feito, cando ven Rodri, dos días que máis peña hai, di Carlos, aí F polo micro de Patri. Non, teño que ver, tío, porque xa antes probando con Rodri, pensei que era un porto USB, pero se ve que non, igual é que probei dous cables xa, e que dous cables fallen por descarte informático me parece que é o micro. Esperemos que non. Pero bueno, é o que hai. Nada, que despois imos estar aí con Rodri, que xa é o colaborador habitual da Canle, e imos xogar a facer un festival, porque cada vez que veño que abro por aquí un stream, todo o mundo sabe facer festivais e todo, hostia, así que hoxe vimos ser cuñados de verdade. Vimos a ser unhas auténticos cuñados aquí, pero bueno, logo contamos, bolo. Tampouco falamos moito, imos improvisar aí. Entón, entre todos e todas, aí dámoslle. Outra cousa, antes de meter a Rodri, que o dicíades aí no chat. Sabedes que Jasper de Nao e Néveda teñen un novo proxecto que se chama Loita Amada, que ainda non sacaron nada de material, pero bueno, Jasper vai vir, bueno, espero que veñan os dous cando saquen o disco, que non sei se dixeron datas, non vou dicir nada, pero non falta moito. E van a estar por aquí, xa os queimaremos aí a preguntas ou o que sexa. Non sei eu se Jasper saberá moi ben de que vai isto de Twitch, igual lle metemos unha encerrona que flipa, non credes, porque igual está un pouco acostumbrado a outras cosas, pero bueno, Jasper ten salidas para todo, penso que se vai defender guai, Di vai que o obrigo, non, sí que ven, si mo dixo, sí que vai vir, van vir seguro. E despois, a outra historia, que esta semana pedimos aí polas redes que me mandarades cancións ou grupos directamente de grupos que non son os típicos dos festivais, que non son os típicos coñecidos, falo de grupos galegos, vale? Para de cando en vez escoitar un par de bandas, porque, a ver, a miña idea ao principio era facer un stream escoitando todas, reaccionando e tal, pero, hostia, que me chegaron 80 e pico grupos, e non podo escoitar 80 e pico grupos nun día porque me pego un tiro. Entón, o que imos facer hoxe igual non, depende o que nos alonguemos, pero vou pillar como costume, cada día sorteamos un par de bandas das que hai, damos unha escoita e vemos a ver que pasa. Tamén lle pido ás bandas que os imos escoitar con un pouco de coña, quero dicir, que nadie tome en serio a miña opinión que non vale para nada, ou seja, tampouco, pero bueno, podemos escoitar, reaccionar e ver que nos parece, porque seguro que hai cousas guapísimas. De feito, para que vexades como quero facer, dademe un segundo, porque igual vos ensino a Rodri antes de tempo e eso está feo. A ver, esperad, deixademe cambiar aquí un segundo, porque seguro que alío. Sí, de feito iba vos a ensinar a Rodri antes de poderlo ensinar, así que penso que se tapamos esto... Joder, esto da produción en Twitch. Eu necesito alguén que me faga estas movidas, o que pasa é que non teño un puto peso. Si tapo esto... Rodri, apaga a cámara, cerra a cámara, porfa. Acabamos antes. Aí está, de puta madre. Non ides ver, é que creo que vexades cando presente, joda, como ten que ser. Entón, se fago así, e agora fago así, é para que vexades como quero facer o rollo este. Básicamente, por facelo así moi rápido, é verdade, antes reiniciei. Joder, tío, que puto desastre. Antes pensei que o problema do micro se arranxaría, porque son informático, non? Todos os informáticos sabemos que os problemas de micro os problemas en xeral do mundo informático se arranxan reiniciando, pero non era o caso. Pero tiña por aquí as bandas, entón vou nas pillar e vou vos ensinar como imos facer. E xa metemos a Rodri, non se me impaciente, que xa vos vexo. A ver, facemos así. Se me veña aquí o programiña, facemos así. Añado manualmente. Vale, cojonudo. Bueno, pois o que imos facer cada día, ímolo facer polo menos cun par de bandas, faremos algo tal que así. Espero que non vos atrone o audio, que o teño 10%. Un sorteo, básicamente.
Entón, isto non o imos facer hoxe con esta banda que saia. Se o fago ao final, volvo a sortear, pero sería tal que así. Entón, a banda que nos caia, escoitámola. Estou vos atronando co audio? No, estou vendo as barras, se van ben. Entón, ficticiamente, hoxe escoitaríamos a Grima. Ok, que tamén vos digo unha movida, eu fieime un pouco da... Fieime un pouco do que me mandastes, non revisei demasiado, pero, hostia, Grima descoñecidas tampouco, non? Eu referíame a bandas un pouco máis noveis, que Grima xa están a un... Joder, Grima foron mellor banda galega dos premios Martín Codas. Se me enviades algunha máis, porfa, que señan bandas que non coñeza a peña. Pero bueno, escoitaríamos a Grima e debatiríamolo. Espero que vos mole esa idea, sobre todo para coñecer a bandas novas. Pero bueno, hoxe viñamos ao que viñamos aquí. Rodri, podes abrir a cámara. Imos montar un festival. Agora vos contar Rodri, que seguro que o vai facer de xeito moito máis serio que eu. Eu veño aquí a tomar cervexas e falar con vos. Imos lle dar un aplauso. Sí, teño os aplausos, sí que os teño preparados. Imos lle dar un aplauso aí un día máis na miña canle a Rodri. Que pasa, tío? A ver, meu, que? No, de verdade, todo o sea... puto día aí. Ah. Que pasa? Estamos aí que vexote máis a ti que a miña nai. Cago na puta, que susto me acabas de meter. Vinte tan pegado que pensei que se me descolocara a cámara, tío. Digo, no me jodas, tío. Que máis me pode pasar hoxe? Que tal, tío? Como estás? Pois por aquí andamos. Mira, antes de nada, porque che vexo, estiven pensando que vexo che por aí atrás moitos discos e moitas historias. Entón, vouche dar un para que o poñas aí, para que fardes e que o poñas aí. O que pasa que non sei cando che vou poder mandar, porque teño pendientes de enviar un par deles tamén e non teño tempo, tío, porque estou traballando a turno partido, non teño tempo. Pero este vai ir para ti, ok? Pero que sepas que eu quero Non vas comprar... pagar. Este non o vas pagar. Eu quero pagar polo menos polo merch. Eu quero merch Eso, de Arritmia. eso sí que Eu pago polo merch de Arritmia. Correcto. E se me queres mandar un disco, eu son fácil de manipular. Sí, eu no, así véndome por pouco. Eu fago polo spam, senón tamén cho dicía fora de directo, pero xente, que ven o Nadal. Temos uns cantos destes. Non quedan moitos, tamén vos lo digo. Deixame 30 segundos de spam, que para un día que o fago, non merquedes na web, porque non vos vai deixar, porque imos cambiar de web de venta, está un pouco raro. Mandadesnos unha mensaxe, amañamos por Bizum ou por onde sexa. Pero para Reis, un regalo de puta madre, un discazo. Rodri, xa está. Que tal? Bueno, menuda liada nos metemos hoxe, non? Eu estou desexando, claro, eu como community manager que xa viviu isto, estou desexando ver no chat a todas as ratas que están comentando por que pasaste ás 4 da tarde? Por que traes este e non traes a outro? Bueno, desexando estou, igual non, porque como non o van a vivir en realidade, igual lles dá un pouco igual. Pero bueno, a xente é verdad que raja por rajar, porque despois nin van a mitad dos bolos e rajan igual. Tamén che digo, ou sí, ou igual sí que o viven. Bueno, si aquí sai un cartel de puta madre e aí un patrocinador que este mal da puta cabeza e que queira poñer pasta, nos cedemos os dereitos do cartaz. Alfonso Rueda, mandamos isto nun momento, que seguro que lle encanta a idea. Sí, Alfonso Rueda seguro. Al segurísimo que lle vai encantar as bandas que metamos. Eso fijo. Pero hostias, ti imaginaste un festival de verdade montando o cartaz por Twitch? Sería hostia eso, Sería hostia. Ti imagínate o Resu, tío. Imagínate o Resu. Ali os 4 que mandan, tío, con unha cámara adiante e, bueno, que metemos a Architects ou traemos a Iron Maiden outra vez. Sería hostia eso. Como idea, pareceme, ou seja, non me parece mal. A ver, recibiría moitísimo hate as cousas como son. Xa sabemos onde nos metemos. Pero polo menos para festis así de mediano, pequeno formato, así máis ámbito galego, podería molar que flipas, en verdade. Estaría guapo, O que pasa que unha democracia confío ás veces, nada máis. Non sempre. Dio Maci aí, o cabrón xa está pensando o que pensa. Litros a 5 pavos, temos que debatir eso, porque... Habría que verlo, O festival ten que ser sostible, porque, Rodri, imos crear ficticiamente un festival medianamente realista, non? Sí, o seja, a idea, ou polo menos
o que xa intentamos falar, o pouco que falamos fora de cámaras 2 minutos. exacto, é intentar facelo o máis realista posible e intentar ter en conta os máximos aspectos posibles dun festival. Sí, porque claro, joder, estaría tirado dispoñer aquí de pasta infinita, como cando metías os trucos no GTA, sabes? Pasta infinita e tal, no. Mola, eu tiraría por un festival de formato medio galego, medio alto galego. Sonrías, Revenidas, Castelo Rock, este rollo. Sí. Bueno, xa sei que non todos son iguais, pero ese rollo. E se hai alguén no chat que estivo cando se caeu Bad Bunny do Son do Camiño, non vai vir Bad Bunny, pesaos. Non vai vir. Este era o que recibía as mensaxes cando vos cagabades na súa puta nai, sabes? Este era o que recibía. Anda, é que hai cousas aí, eu teño algunha captura de cousas de vos tiramos o escenario abaixo, de queimamos o Monte do Gozo. Eso estaría guai que tacharas nomes e un día o ensinases, non? En plan, hai cousas moi graciosas, de verdade. A xente pregunta cada cousa en plan rollo de que idade a que idade poden ir ao festival? E nos como, bueno, dende que naces ata que morres, se tes vontade, sabes? Di aí Diego Reico, e acampada con sombra, claro, no? A ver, nos... Iso xa o debatiremos, O tema da acampada é un tema importante tamén, Ti pensa, Diego, que non somos festivaleiros. Ímolo montar dende a visión do que está abaixo. Imos tentalo, polo menos. Bueno, despois deseñamos aí un cartel ao cutre. Tamén vos digo, se hai algún diseñador por aquí que lle apeteza a vez que nos barruntamos aquí facer un deseño dun cartaz, nos encantado, Non é complicado, que se ibades, eu teño un vídeo na miña canle de TikTok, eu fixen 2 vídeos montando un festival, un o meu festival ideal e outro meu festival ideal, pero con bandas galegas, e as miñas amigas polo meu cumpleanos fixéronme esta chulada de aquí. Guapísimo, tío. Guapísimo. Unha maravilla. A min párteme que teñas a Taylor Swift e a Architects e a Bring Me The Horizon e a Rihanna, hostia. Por que non? Se o pode facer o Son do Camiño, por que non o podo facer? Xa. Bueno, eso xa o debatimos despois, porque nos festivais ti pensas que é positivo ou que é negativo o mezcladillo, porque ás veces eu penso, por exemplo, no Caudal Fest deste ano en Lugo, e a min apetecíame ver algunha cousa, pero había outra que me apetecía meterme debaixo do coche, entón... Penso que ten que estar moi ben equilibrado para poder meter cousas moi diferentes. Ou a menos de que teñas 3, 4 de cada estilo por día que poida merecer a pena ir todos os días e que dé marxe para a xente de descubrir novos estilos, que non sexa algo tan vasto como para que inmediatamente se pira xente do festi, podería ser factible, pero hai que buscar un equilibrio que non sei eu ata que punto. Claro. É onde o vexo arriscado nos rangos de idade, tío, porque eu non fun ao Caudal Fest, pero eu imagínome o público de Estopa, joder, que non son nenos de 15 anos, e despois estaba Morat ou algo así, Morat, sí. Entón, era como... Hostia, tío, estamos falando de rangos de idade moi distintos, entón, claro, un público non vai entender o outro e tal, pero bueno, di Turbulencias Cuaco, Son do Camiño, pensades que estaba equilibrado. Se eu che son sinceiro, sei que no Son do Camiño estivo Duki, non me enterei moito do que houve. O sea, vino no momento, pero non me lembro. A ver, vou ver o cartel. Eu teño aquí colgado, se queres o saco, que teño marcado. Saco, que vemos antes. A ver, espera. Dalle aí. Eu, joder, a ver, a mí polo xeral os macrofestivais que non son temáticos como pasa co Resu non me molan moito. Eu fun varias veces ao Mazcool e bueno, e iso con Mazcool dentro do que cabe tira por uns estilos máis ou menos concretos, pero xa cando se lle vai a puta olla o rollo de rangos de idade totalmente distintos e tal, ás veces sinto como que non hai ambiente de festival, porque non vexo unha unión entre o público, sabes? A ver. Teño montado aquí. Ese que un marcaches como festival no que tamén azaron de morte varias veces, non? Efectivamente. No, é que querían enmarcar todos os festis nos que estiven traballando, entón, pois... Mira o que di Diego Reico aí, ten razón. No Viña Fano, escenarios rock, rap, reggae, metal, hard rock. Vale, pero, Diego, pero que todos esos estilos que me estás dicindo corresponden a un ciclo de persoas e rangos de idades moi similares, sabes? Eu cando me refiro a rollos distintos, porque a ver, eu por exemplo, a min mola o rock, o rap, o reggae, o metal e o hard, o sea, todos. Pero por exemplo, non me mola
bueno, non vou dicir, pero quero dicir que é un rango de idade que a meu pai non lle vai a molar, entón non metas música para meu pai en ese festival, sabes? A ver, eu creo que o Son do Camiño é un festival moi variado, pero para un público moi concreto, que é un público mainstream e moi novo. Sí. Eu creo que xa temos que asumir, xa toca asumir, porque a xente sigue cabreada, porque foi un bait tremendo o primeiro cartaz do Son do Camiño, que houbo aí cousas moi guapas. E a xente sigue pensando que con 50 anos, poñamos por exemplo, e uns gustos máis clásicos, o festi todavía sigue enfocado a eles. Eu creo que non. Eu creo que xa debemos soltalo da man, en plan, Pero asumir que o festi xa non é, en plan, é para un público moi mainstream e un público bastante Pero novo. Son do Camiño non fai moito levaba bandas para a peña de 50 anos, Lenny Kravitz, Iggy Pop, Meten unha ou dúas para intentar gañarse ese Pues aí é onde está a público. movida. Aí onde está a movida, en plan, que hace este señor de 60 años escuchando a Zetangana que non entende o que está pasando? Mira, que temos aquí para xente así máis nova, máis bella? Justice, Liam Gallagher, The Chemical Brothers, increíble, tío. Non sabía que Falls. viñeran Justice. Sí, estivo moi ben, Eu vinos no Mad Cool fai uns anos e eso foi increíble. Liam Non Gallagher tamén. A ver, é que aí tes un KCO. batiburrillo, tío. Eu non compro isto, Rodri, tío. Aí hai un batiburrillo que non ten puto sentido. É que, vamos a ver, a ninguén que lle guste Duke e lle gusta Liam Gallagher. E viceversa. Eso é moi difícil. É moi extremo, tío. A diferencia é moi extrema. Que eu entendo que queren facer, joder, teñen moita pasta para facelo e veten bandas grandes para atraer a varios públicos, pero sabes que pasa nestes festivais? Que non hai ambiente de festival, tío. Eu fun ao Son do Camiño, Eu fun non a esta edición, fun a edición de Rosalía, fun a un par de edicións, creo. Joder, metes cousas tan diversas. Que a min cústame un pouco, Sí, eu creo que o que lle falta é eso, ter unha personalidade para poder ter un ambiente festivaleiro como os festivais máis tradicionais que levan un percorrido, eu que sei, imagínate, o Resu, claro. o Sonrías. Faino a mesma, bueno, en parte fano Sí. a mesma peña, o que pasa é Sí. que o Resu está moi encamiñado a un público concreto e aí no Resu hai un rango de idade entre os 16 anos ata os 60 ou 70, Totalmente. pero dentro dun estilo Claro. amplio, porque ten moita variedade, pero concreto á vez. Claro. Entón, Eu creo que se o Son do Camiño se vai a dedicar finalmente a un público mainstream xuvenil, por así dicilo, claro. que se faga completo, en plan, que simplemente fagan a experiencia festivaleira e o cartaz acorde a este público. Porque eu creo que están intentando, entendo, é totalmente loable, están intentando buscar chegar ao máximo público posible metendo X artistas, pero ao final queda ese batiburrillo que queda unha sensación moi rara cando vas ao festi. Xa, eu non o critico, eu digo como para min, como público, pois ao mellor pagar unha entrada, non sei canto valeu, pero pagar unha entrada igual de 100 pavos para que solamente me molen, porque joder, non é xa só que me mole, que a ver, eu considero que escoito todo tipo de música e podería ir perfectísimamente, xa fun máis veces. Pero sei que xente da miña idade ou maiores lles custa máis. Pero bueno, non nos imos liar co Son do Camiño porque viñemos o que viñemos. Imos ler aquí o que di a xente. Bueno, imos ler algún porque todos non dou. Dinos coa Turbulencia Squad que, por exemplo, en Falls bailando e disfrutando do bolo, pero me cortaba o rollo a xente ao redor porque estaban esperando a Zetangana ou Dani Martín e a xente non entendía nada. Bueno, xa. Eso é así. Eso é así, neste tipo de festival é así. Pasaba o mesmo no Mad Cool, e ao final pasa eso, que non hai un ambiente de festival porque non hai unha tribu, sabes? Non hai unha tribu social adicada e que comparte os mesmos gustos. Entón é como ves xente moi dispar, bueno, é un concepto distinto. A min este tipo de festivais teño a sensación de estar ali dentro, de estar máis nun mercadillo que nun festival de música, digo en serio. Mad Cool, o Mad Cool, Son do Camiño, festivales deste tipo que fun, é bo e pago porque a min encanta a música e joder, porque traen artistas que te cagas, tío. O sea, a min Son do Camiño ano que ven trae a un grupo que me flipa e vou. Non vou porque vou. Pero bueno, perdo ese rollo. E por exemplo, este ano eu son de Lugo e non fun ao Caudal Fest
E estaba Robe que para min dende neno, me drei escuitando ese home e funo a ver a Coruña agora fai nada. Pero que logo dicía, hostia, pero me tengo que tragar a Estopa, chaval. Bueno, e dentro do que cabe, Robe e Estopa poderían compartir certo público. Pero, perdón, Dani, que sei que eres fan de Estopa, pero hostia. É que eu penso que, sobre todo, se vas ter estilos diferentes, que a tope con iso, ten que haber unha progresión no horario, en plan de que Tamén. non sexa tan heavy, en plan de meter a Robe e despois a Morad. Porque vai Claro, haber un claro. hostiazo e o ambiente do público vai ser moi frío, Xa, polo exacto. menos no primeiro, Eso é así. esperando polo segundo. Porque haberá xente collendo sitio, que iso pasa en todos os festivais, Sí, pero sí. se pos un punto intermedio entre estilos musicais que poida agradar o máximo posible a uns e a outros, creo que pode xerar moito mellor ou polo menos moita mellor sensación de comodidade de todo o público, tanto nos que van primeiro como nos últimos. Xa. Outro día unha anécdota, fun aquí a ver a Robe ao Coliseum e dinme conta de que estaba ocorrendo algo que había moitísimo tempo que eu non via nun concerto. A xente sacaba os móviles, moi pouca, é certo, pouca xente sacaba os móviles, que normalmente ti vas a un concerto de calquera trapeiro destos argentinos e non ves máis que móviles. Que eu, en certo modo, eso dame bastante noxo. Pero a peña sacaba os móviles, tío, todo o mundo estaba grabando en horizontal e dinme conta, hostia. Xuro, cho, tío, estaba con Patri e con Carmen, que non sei se están por aí, e dixenlles, dades vos conta de que a maioría da peña está grabando en horizontal? E eso era un claro indicativo de isto é peña bastante maior. Sí, Porque, sí, joder, eu tampouco son un neno e gravo en vertical, quero dicir, había peña ali 50, 60 tacos, sabes, que bueno, acabas pero de facer o comentario e casi me dá un parraque, como persoa que vive en vertical, sí, casi bueno, me dá un mal aí. pero eu lembro cando se comezou a gravar en vertical polo tema das stories e tal, e a peña dicía, tú eres un normal porque grabas en vertical, e agora é ao revés, sabes? Literal. Di aí Turbulencias Cuaco, o concerto de Robe foi apoteósico, foi increíble. Eu non son obxectivo, pero o concerto de Robe, este ano igual vin 100 concertos, 150 fácil, porque son festivales bastante grandes. Bueno, xa que quero facer un top meu de concertos deste ano máis adiante, pero bueno, mira, digoche unha cousa antes de comezar co tema. Vou non poñer nas miñas redes estes días. Levo 188 concertos este ano. Quédame 2 meses. Vaime dar un toque que flipas non chegar aos 200, así que xa me podes recomendar porque quero ir a calqueira. Sí, sí. Pero teño que chegar aos 200 é o obxectivo xa. Sí, joder, pero 12 concertos en 2 meses, si o propós falo. Penso eu, non? Bueno, a ver, agora xa non hai tanto festival. É que, claro, teño Culturgal, creo, a finais de mes en Pontevedra. En Redondela. Pegado a Vigo, Pontevedra teño moi accesible. Santiago teño bono de Renfe e podo desplazarme. Estábamos dicindo por aí Rincón de Daniel, la montaxe Pico Amperio o sábado 18 en Sada. Hostia, en Sada, aquí ao lado. Pero bueno, a Rodri quedalle un pouco mal, un pouco mal. Sí. Pero bueno, sí, eu penso que si o propós, faz 12 bolos. E se non minte un pouco, joder, di que os fixeches e xa está, tío, que a xente que máis lle dá. O toque persoal para ti. É toque teu, non? Supoño. Sí, ou xa un tema de obsesión de dicir, xa teño que deixalo en 200. Estános dicindo Turbulencias Cuac 156 pero que clase de enfermidade tedes para andar contando todos os bolos os que ides, tíos? A ver, eu teño que recoñecer que eu non son como Turbulencias. Eu metín neses en todos eses 188 os dos festis nos que estiven traballando que non puiden velos enteiros. Claro. Pero sí que estiven aí e presenciei polo menos a metade do concerto. Bueno, conta, fai check. Vale, o primeiro, Rodri. Imos decidir o nome do festival agora ou decidímolo ao final? Porque é complicado, É complicado. Eu decidiría ao final. Ao final, sí, porque dependendo do que xorda... Exacto. Vouche facer outra pregunta e logo xa supoño que ti tes algo guionizado ou se non imos tirando. Sí, teño. Cantos días imos facer? 3 días? Ou parecenche poucos? Eu penso que 3 días é unha medida ideal. Sabes por qué? Porque 4 ou 5 a xente cheiran mal.
Non se ducha a xente. Ti pensa, Sí, conta con que a xente o terceiro che cheiran de puta madre, non te jode. A xente cheira mal o primeiro día xa, tío. xa, É pero certo, é certo. queremos combinar un pouco de manter un pouco de de hixiene, que sabemos que é complicado porque nos festis é complicado manter a hixiene, pero polo menos o cansanzo e a hixiene intentar levalas a un punto intermedio. Que che parece se Entonces, poñemos creo que 3. un paredón á entrada con mangueiras a presión? Entón a peña ten que pasar por ali, pum, e é o que hai, amigo. O principio da frase, prometía e xa non me gustou tanto a idea da mangueira. No, pero que sí que, hostia, sí que é verdade, tío, que ás veces se pasa dun mal nos festis en plan, pero tío, que estamos no segundo bolo, como podes cheirar a esterco? Porque ese sudor non é de hoxe, cabrón, porque o sudor de hoxe notase, sabes? Non. Eso é de Antonte. Non se me- E non te la vaches, bueno. Non se me esquecerá na vida este ano nos Revenidas un señor, bueno, un señor non, era un chaval. Nas Tanxugueiras eran ás 5 da tarde. Ia pero pasadísimo, non alcohol, drogas. Pero que tiña unha costra de merda e cheiraba tan mal que formou un pogo nas Tanxugueiras só para afastarse do olor desa persoa. Hostias. Terrible, Dinos Dani Palmella, as duchas de chorros antes de entrar nas piscinas. Pero eso non che quita o cheiro guai, tío. Eso ten que ir ou a presión ou co xabón. Quero, no, un melón, por favor, a xente que vai a festivais preto do mar, meterse no mar non é ducharse. Eso é certo. Eso sais inda peor do que entraches, cabrón. Porcos, que sodes uns porcos coa salitre aí, de verdade. É que sabes que é o peor de todo, que estamos falando desto e eu estou me imaginando a 3-4 persoas que coñezo que digo, eres un porco, cabrón, lávate, me cago na puta. Algún dixenllo, tío, en plan, van 3 Mira. días de festi, tío. Queres un dato? O stream pasado no que estiven, Clara exposeume aí coa merda e o de Tomorrowland. Clara non se ducha a puta cabra. Non se duchan todo o puto festival? Moi pouco. Eu vina no Resu, tío. Vina no Resu, eu estaba no Resu estaba no Resu nunha barra, tío. E de repente dime, el Pedrerol de Twitch. E eu, como? Que tal? E miro por ali, era a tua colega. Que, sí, ti eres o Pedrerol de Twitch, o Pedrerol da música galega, me dixo. E, joder, puta madre. Pois sí, pois así se me presentou. Pero cheiraba guai, Así é Clara. Non notei. Penso que había xa sábado de Resu, a tipa xa tiña que levar aí costra. Pero igual, hai xente que non xera tanto Iso é cheiro. certo. Eu creo que, por exemplo, a C palabra non xera moita... non cheira mal. Estou me rindo solo polo chat, tío, porque pon aí Diego Reico, Karcher patrocina este festival, sabes? A hidrolimpadora. Bueno, podería ser. Pois poderíamos falar con eles, tío. Ou podemos chamar Clean Festival, sabes? Se non te duchas non entras. Literal, Sería unha boa opción. Bueno, dinos aí, Cabris, acabo de chegar e xa falades de porcallada así, ainda non comezamos, tío, xa estamos, é que se nos vai se nos ir das más. Entón, Rodri, 3 días. Ben, despois, quero che facer unha pregunta. Ti, como xente que viviches festis por dentro, que opinas acerca desto? Se queremos variar un pouco de estilos, ti mesturarías cada día ou farías días temáticos, digamos? Digo xo por qué? Porque, por exemplo, se queres facer un día máis pop ou máis urbano e outro día máis cañeiro, ao mellor unha xente compra a entrada dun día e outro non. Que eso, como empresario de festival, a xente quere que compren o bono inteiro. Pero bueno, Totalmente. ti como farías Totalmente. Eu penso que combinaría nos días, pero sí que podería facer que se notase un pouco máis certos días. Eu creo que a combinación é importante, primeiro, para poder ter o máximo número de persoas todos os días do festival, e despois porque non é o mesmo o ambiente con X músicas 6, 7 da tarde que ás 2 da mañá. Sí, Creo que hai que facer un pouco de... crescendo, non? Exacto. Sí. Por exemplo, ás 2 da mañá, pues, La Oreja de Van Gogh non pode ir. Pero La Oreja de Van Gogh vai a ir, Rodri, en serio. Mira, La Oreja de Van Gogh podría ser o maior banger da historia. Despois debatímolo, pero eu penso, mira, eu estou contigo nunha cousa, a mí non me gusta. Agora, ás 5 da mañá borracho como un can, a La Oreja de Van Gogh igual me entra como un cuchillo en mantequilla, sabes? Claro. Pode ser. Non che digo que non, pensámolo despois. Dinos aí, Dani Malpica, 3 días festival de ricos. Non, Dani, o que pasa é que ti estás acostumado a ir a festivales de pijos, joder. Pero hai festivais de 3 días que con 100 pavos non te duchas e amañas, sen problema ningún. 100 pavos, comido e bebido, calimocho, sándwich,
E entradas, tío. Non necesitas Sí, nada sí, máis. sí. Para beber, No, outra cousa. Non podemos deixar a xente sair a beber fora. Teñen que consumir dentro das barras, Se non... hostia, ese o eterno Hostia, tío. problema que de feito Facua jodeu a todos os festis No, porque a ver, pero que teñen que facer os festis tamén dentro da medida do posible, porque aquí, repetimos, estamos falando como cuñados, e poñer uns prezos normais, porque a min, personalmente, eu que son unha persoa que teño un salario normal, que traballo, podome permitir tomarme as miñas cervexas pagando no festival, pero se non máis cobras 8 pavos, sabes? Se ya, máis no, cobras no, 8 no. pavos, casi me estás obrigando a sair afora, sabes? E poñer variedade, porque por exemplo, nivel comida, Hostia, perdón, di Turbulencia Squad, cobrad por entrar e salir. Aquí a peña, tío, é hostia, no, unha... iso é Eso é... terrible, iso fixo o FIBE este ano absoluto que Hostia, pode haber. hostia, que asco, Para min non? iso é terrible. Va, É pero... que é terrible, é que te cargas toda a experiencia, toda. Hostia, tío, Só con esa tontería, Pero canto cobraban por entrar e sair? pois igual eu que sei, 10 pavos por día. Como? O sea, si salías e Sí, volvías a entrar, volvíanche a cobrar. igual o sabe turbulencias, pero sí, en plan, tes unha pulseira especial para poder entrar e salir. E son 10 pavos por día ou algo así Di era. Maci, xa pasei por un festi deses. Que é festi, Maci? Donde che foderon o iPhone. O Maci foi agora a Valencia un festival e foderon un iPhone de 1000 pavos, chaval. Mira, hostia, man. Si, flipas. Mira, mirei antes por 5 aí. pavos no Festardor, no mesmo festival. Cobrábamos 5 pavos por sair do festival, va, tío. Iso é unha locura, mira. Vi un comentario aí de que en plan de que o puxéramos para o bono cultural este. Non sei xa de ratas, de verdade, Xa estamos co raterío. Mira, non Hai que empezamos pagar. aínda e xa estamos Hai co que pagar. raterío, Hai que pagar. Cabrones. Claro, Temos tío. que monetizar isto. Claro, nosotros somos capitalistas, chavales. ¿Qué crees? Que estamos aquí en Twitch para que vos libertades. Tirad aí suscripcións, joder. Hai que pagar. No, Sí. bueno. Coña, Que igual entra algún aquí e me saca un clip en plan capitalismo. No. Non, pero que saibades que obviamente este tipo de cousas non creo que puideran entrar por bono cultural a menos de que Alfonso Rueda estivera moi de acordo con estas cousas, que non sei eu se vai ser o caso. O sea, di Turbulencia Squad e cobraban por duchas quentes. Pois eu pagaría porque a xente se duchase. Escoitame unha cousa, a min, dependendo do prezo, iso non me parece mal. Porque hai xente que valora moito o tema da hixiene e unha hixiene ben feita. Eu, por exemplo, en Tomorrowland, tiña a opción de pagar 1,5 € e tiña unhas duchas espectaculares, uns aseos persoais para cada un, duchabaste Bueno, individualmente, vale. auga quente, unha taquilla, tal, Vale. perfecto. Pero €1,5. estás pagando máis alá da ducha, estás pagando un sitio Claro. recén limpo e tal e cual. Exacto, €1,5 impecable, tal, non... pareceme relativamente ben, sí, porque eu teñome duchado en algún festival de dicir, tío, que aquí estou entrando sucio, pero vou salir con xermes, sabes? É que isto é terrible. Acabo de ver este último comentario de no Viña Rock cobran polas duchas, pero a €1. Así están. Teño unha anécdota. Eu, cando estudaba en Madrid, tiña un colega que se chamaba Carlos, un bico dende aquí a Carlos, que obviamente non estará vendo isto, por iso vou contar, que o cabrón estaba no medio de clase todo rayado, en plan, pillareime o bono de duchas para os 5 días, pero canto custa? €1. Tío, pago cho eu, me cago en ti. Hostia, me cago Pero en- dúchate, cabrón, €1. Joder, madre mía, tío. Pues, tío, pero a xente que non vos duchades non estades incómodos, joder, sin ducharvos en Guai. 5 días. Non A sei. ver, eu entendo que dá preguiza, que iso é un tema que tamén hai que tratalo, en plan, moi poucas duchas, moito tempo de espera, iso non... Sí, hai vale, veces que non merece eso é a pena. certo, eso é Pero certo. eu persoalmente non podo con non ducharme e sobre todo con non descansar ben. Sabes que Ainda que sexan pasa? poucas horas, pero descansar ben. É que eu encima, tío, fai tempo que son un puto pijo. Cando vou aos festivais pillo un hostal. Porque, a ver, eu non gasto moita pasta. Eu non me pego viaxes, non teño vicios moito máis alá de que son un puto friki e me mola moito a música. Entón, cando vou a un festival, mólame descansar ben nunha puñeteira cama e ducharme. E pago 25 € e me bebo 2 copas ou 3 copas menos dentro do festi. Intento facelo así sempre. O sea, xa fai moito que non vou a un camping, moito. Eu depende do camping do festival. Por exemplo, eu o Armadiña, mira, compro cho 100%,
instalaciones de 10, a min gustoume moito a experiencia do Armadiña, que xa falamos outro día, en parte por iso, porque tamén tampouco estaba todo masificado, os baños estaban super limpos. Pero hubo anos do Armadiña que creo que foi bastante liada, non? De peña. Bueno, non sei, é que nunca fun, tío, dos poucos festis de por aquí o que nunca me cadrou de ir. Se non foi por unha cousa, foi por outra. Pero bueno, entón, Rodri, 3 días, vale. 3 días. 3 días, eso seguro. Entón, imos mesturar un pouco, rollo. Mira, se queres, vou abrir aquí unha web de... Eu non sei facer cartaces, claro. Pero hai unha web aquí super cutre que me vai permitir, polo menos, que vayamos colocando os nomes. Os nomes, non sei... Hostia, quedouseme conxelado, Rodri. Hostia, ademais feísimo. No, vale. Esto foi culpa miña, sabes por qué? Porque fixen pantalla completa aquí. Vale, ya está. Está, culpa miña. Imos cambiar aquí un segundo. Hai algunha cousa que teñamos que debatir antes de entrar cos nomes dos grupos? A ver, tes aí algunha... Eu non sei como quere o resto que fagamos, se vayamos sacando primeiro temas máis estructurais, en plan, onde poñemos o festi, en plan, en que sitio, ese tipo de cousas. É unha cousa a debatir. E despois pasamos aos grupos. Sí, pero eu ou poñería primeiro certos criterios que teñen que ser de obrigatorio cumprimento. Por exemplo, se o festival é galego, tío, ten que haber unha alta porcentaxe de bandas galegas e que canten en galego. Ten que haber unha alta porcentaxe de presenza femenina nos escenarios. Totalmente. Se pode ser como mínimo igualitaria, mellor. Non sei se tes ti por aí algunha cousa máis. Evidentemente, isto non fai falta comentalo. Peña rancia con comentario, o sea, con letra rancia e chungueces destas tampouco imos a meter. Non imos a meter a Taburete ni a grupos nazis, eso. Loquillo está vetado en el mundo Twitch. Alberto Busto e Rodri. Sí, bueno, pois non sei, eu non sei que prefira a xente. Se comezamos co resto de cousas que van... Patri está nos preguntando sesión vermú, sí ou non. Claro que sí. Ou como mínimo o sábado hai que facer unha vermú, non? Obvio. Claro, a señora Cris aí tamén di a tope coa sesión vermú, hombre, claro, por supuesto. Toxo Rabudo di Taburete. Taburete está completamente vetado nesta canle, a menos que sexa para... Bueno, no. Iba a dicir unha barbaridade, igual me pechan a canle. Fiscalía. Dinos turbulencias soltade un cabeza de cartel e logo info do festi e logo terceira línea e de pouco a pouco, pero non imos empezar polo cabeza de cartel, non? Claro. Empezaremos polo comezo. É que non nos sabemos. Claro, no, isto vai ser totalmente improvisado, Vale. Nos non plantexamos isto aínda, Vale, a sesión vermú deixámola para o sábado ou facemos máis sesións vermú? Eso como ves? Eu deixaría só unha sesión vermú porque a xente vais a acostar moi tarde, vai haber rave. Entón, claro, isto é importante, porque a rave condiciona totalmente a experiencia dun festival. Isto xa falamos, Teño unha cousa que dicir, e isto non mo quita ni Dios. Sí. Rodri, en esto son intransigentes. La Duendeneta no, tío. Esto hasta los huevos de la Duendeneta en todos los lados. No tengo nada contra la Duendeneta, puta madre. Me jodiste, cabrón. Me cago en Dios. Teño pasado moi ben ca Duendeneta. Queres meter a... Bueno, vale, veña, Duendeneta. No, a ver, sí. Se non queres... É que sí. Vale, a ver, temos que falar unha cousa. O bo que ten a Duendeneta é que se adapta ao tipo de festival. Sí, é certo, sí, que non ten personalidade. Pero se metemos un DJ... Que cabrón. No, sí. Entendo. Se metemos a un DJ, porque eu penso que un dos problemas que hai a nivel de organización de festivais é que se lles vai de madre as raves de despois. Pero se organizamos nos a rave de despois, temos iso moito máis controlado. Hombre, a ver, eu sinceramente, agora fora coña, sempre que vou a un festival prefiro que haxa un DJ guai, o sea, que sei, pues, tío, hai DJs galegos, hai mi DJ, por exemplo. Hai peña moi guai, prefiro eso a mítica furgoneta se chame X, porque prefiro ver unha persona nun escenario facendo un espectáculo tal, máis alá de pinchar 4 MP3s. No meu gusto. Agora ben, tamén hai que recoñecer que ás 6 da mañá a Duendeneta entra de puta madre, eso é certo. Non che vou dicir que non. Ten que adaptarse ao tipo de música, porque a min algo que me dá bastante baixona é o tema de chegan ás 3 da mañá, remata o festi, e non me sigas acompañando con ese mesmo tipo de música, ou polo menos un tipo de música que anime a seguir de festa, polo menos sen ter que meterte 4 clenchas. Porque clenchas, que gran concepto.
Clenchas. sabes? En plan, Sí, sí, entendo. a tope co tecno, eu que son super electrónico, pero a min dame baixona, unha rave de tecno así, non sei. Home, A min sí. polo menos non me Ten conquista. que ir un pouco acorde. Hostia. De feito no Resu eso fano bastante guai, porque joder, para pechar sempre levan así, que sei, bandas de versións ou algunha movida así un poquinho tal. Pero eu son moito máis de grupos de electrónica. Si queres levar electrónica, leva un grupo de electrónica, tío. Pero falabas antes de Justice. Home, aquí que están Galician Army, hai cousas así. Sí, sí, Pero joder, aí pero que malo penso que será. penso que podemos tirar de cousiñas así antes que a donde neta, ¿no? Digo, non sei. Sí, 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 no, aquí podemos poñer liñas vermellas que non pasa nada, Vale, perfecto. No, pero bueno. Falamos, agora podemos tamén facer aí coa xente unha votación. Estou alongando isto para poder poñer isto un pouco decente. Podemos facer unha votación despois coa xente e se queren donde neta, pois donde neta, chico, é o que hai. Que por certo, vou facer aquí un spam que non vai necesitar seguro, pero Álvaro, batería da Arritmia, está montando unha furgoneta dese estilo. E vai no petar 100%. Por eso lle tiro bifa a donde neta, para hundila antes de que empece Álvaro. Vale, perfecto. Entón é totalmente xustificable, se non íamos ter un problema bastante serio, que pararíamos despois de streaming. Que sei que isto non vai chegar a él, supoño, pero Carlos Crespo, que é o señor da donde neta estou de coña, evidentísimamente tiño bailado emborrachado cos teus shows bastantes veces, o sea, todo totalmente de coña. Vale, Rodri, entón, sesión Bermú o sábado. Público, estamos de acordo? Sí, totalmente. Xa nos están dando DJs, tío. Bueno, mellor, porque, joder, que a xente tamén que poidan participar. Sí, no, sí, que De como feito, vin aí unha pregunta que é unha das cousas que temos, en plan, festival urbano, festival onde facer o festival? Esa é unha moi boa pregunta. Eso é unha movida, a min eu penso que, tío, habería que levalo un pobo, porque as cidades xa teñen cousas todo o ano, non? Habería que levalo a un ambiente joder, non sei, o máis rural posible, dentro do que tal, porque, claro, despois tamén tens que ter certas infraestructuras, pero penso que sí, que o levaría un pobo. Pero claro, poñernos agora a elixir un pobo un pouco aleatorio, non? É como, bueno, pues... A ver, podemos mandar así, en plan, unhas así a vuela pluma, sabes? Así, algo así moi... Camariñas, dio Carlos. Carlos, se hai que ir a... Camariñas. Hostias, mira, volveu. Estou, non? Sí. Agora. Sí. Vou ter outro micro a man xa porque está visto que este vai fallar. Camariñas está a tomar polo cu, Carlos. O sea, Vale, é que ese é un dos temas. imos buscar algo céntrico, non? Tenemos que buscar algo ademais que sexa accesible, a menos de que queramos montar unha liña de buses que vaya por todos lados. Lalín, Silleda, Monterroso, Melide, está no medio, tío. Está no medio. Non sei. Aquí podemos entrar un debate. Dame pena. Exacto, pero a min dame pena porque Ourense, tío, é a puta olvidada sempre, tío. En Ourense teñen un problema super serio e ali non hai absolutamente nada a nivel cultural. Hai moi pouca cousa, quero dicir, non é que non exista nada, pero hai moi pouca cousa, sobre todo en comparación co resto de provincias. Eu son de Lugo, tampouco te pensas que imos moi sobrados. Pero tedes cousas. Sí, bueno, temos cosas porque agora o mano lle deu por facer a Candeloria de volta e porque está o Cadal Fest e tal, pero, bueno, tampouco o resto do ano comemos papas. El Lugo provincia, sí. Sabes, aí tedes. Sí, en Lugo provincia é certo que hai máis cousas. Está o Resu, sen ir máis longe. Pero, bueno, penso que o tema do sitio non o imos a decidir agora porque é moi complicado, tío, é moi complicado. Eu empezaría xa... Que máis temos que debatir antes das bandas? Vale, que horario imos levar? Mira, eu antes, na miña opinión, personalmente, vouche falar de opinión persoal, logo xa pensamos a nivel económico. Eu antes era moi de... Igual tamén era a idade. A min empezamos concertos de noite pecha e hasta as tantas da mañá. Pero
funlle collendo a prezo o tema de facer no veranciño e tal, concertos de día, tío. Funlle collendo a prezo. Como músico é unha putada. Porque non lucen as luces, porque as fotos non lucen e tal. Pero para a peña, tío, nin tan mal, nin tan mal. Di aí Solid, mira, estaba aí Álvaro, fixenche spam, tirei beef a muerte a Duende Neta, para que vayas ti arriba, que lle den por culo a Duende Neta. Corporativismo puro e duro, Como se chama tú, Álvaro, que íbamos a empezar a facer spam antes de que empeza, como era? Non me acordo xa, tío, eu dinlle unha idea de nome e non me fixo caso. Di Solid claramente ten que ser na Ulloa, no medio da Galiza, claro. Eu o que dicía, claro, eu que eu tiro pa casa, tío. Pero, vale, entón, xoves, de que estábamos falando a todo isto? Que non nos quedaba nada máis que decidir antes do... No, estábamos falando de que horario levamos. Horario. Eu creo que a mí mola que a música comece no solpor. Uf. 7, 8, pareceche tarde xa. Comezarías antes, ti. Eu comezaría un pouco antes, pero sí. xoves non, tío. Bueno, no, o xoves, por exemplo, vale, o xoves pode quedar así un pouco máis tema nocturno. O sábado sí que facemos un día. O sábado sí que sábado é de 12 da mañán a que dé. Correcto. Ademais o domingo non se curra, así que... Vale. Vexo guai. Entón, o xoves eu comezaría aí primeiro bolo ás 8, 9, a peña ten que sair de currar, tío. Sí. Eu poría o primeiro bolo ás 8 para ir quentando un pouco, sabes? Hostia, Diego Reico xa nos está dicindo que fagamos un concurso de bandas antes. Hostia, Mima, querémonos deitar antes da 1 da mañán, tío, sabes? Gaiteiros, pasacalles, todo... Bueno, a ver, claro, sí. A ver, bueno, esa tamén é boa opción. Crear en plan moita cultura alrededor do festival, sabes? Mira, que non só sexa o festival. Rodri, imos buscar un concello, tío, porque despois mandamos esta Vale. mierda ao concello, sabes? En plan, estuvieron hablando de nuestro pueblo estos dos frikis, sabes? Entón, Sí. igual... Coa tontería isto falas así cunha deputación así que se pon así un pouco tontorrona, pódese organizar algo. A mí non me vas pillar en ese tinglao, pero bueno, que ti dalle pa diante eu dou cha patente aquí del Festival Twitch. Pa diante, bueno, todavía hai que falalo. A min gustábame moito, e tamén o vai facer a Candeloria, tamén o fai a Candeloria, o rollo dos cantos de taberna, tío, que facía o Castañazo Rock en Chantada. Que pois eso, cantos de taberna, basicamente. Entón, sí que se podría facer algunha foliada, cantos de taberna, ou incluso algunha regueifa, ou unha historia pola tarde, non? Para min foliadas importante meter foliadas, importante meter un pouco de pasarrúas que poida animar así un pouco, e facelo... No, o a charanga mecánica. Aí estamos jodidos, un día cada un, tío. Un día cada un. Exacto. No, poden entrar dos días que sexan. Un día cada un. Eu cos vesticultores teño aí un pouco de man, sacámoslle un prezo decente. Espera, vai contando. Dios, que... Anxo, canto vale un bolo dos festis para un pasacalles así de mediodía? Vamos a ver. Porque nos diga. No, yo eso... que imos ata sacar presupuesto exacto. Eso igual non o emito en directo, pero digo xa ti en privado. Vale, así coa tontería, como nos poñamos así un pouco tontos e coñezamos a metade do cartaz, igual até imos sacando os cachés de todo. Bueno, eu penso que uns cuantos cachés podo darche unha horquilla, pero non a veímos dicir en directo que tampouco mal. No, iso non é... Xa. Non é de bo gusto. Vale, entón, eu penso que o xoves imos directos á noite, vale? Pareceche ben? O sea, quero dicir á noite, ás 8 da tarde ou así, porque o xoves a peña curra. Sí. O xoves a peña curra. Xoves 8, que de feito é un dos grandes problemas. Vai abrir o festival, ten que ser unha banda galega, sí, 100%. que este comezando 100%. e que teña boa calidade. Eu teño certas ideas. Xoves, o que pasa que igual se me quedan curtas, tío. Igual se me queda curto ese horario porque un xoves igual non hai moita xente todavía. Pero Fillas de Casandra, tío, igual merecían máis adiante, ¿no? Pero é que esas chavalas prometen a Dios, tío. É que para min Fillas o ano que ven... Ti digo, Rico Arritmia, como que Arritmia soy todo xoves, cabrón? Como que? Me cago na puta. Aquí a peña unha troll, sabes? Aí, vale. Aí non, quería poñer un abucheo. Espera. Fuck off. En prime time, cabrón. Para min,
as fillas de Cassandra Hostia, vou parar isto. As fillas de Cassandra? o ano que ven van ser moi tochas. Sí, eu penso que sí. Teñen boa pinta, Teñen moi boa pinta. Escoítame, estiven a semana pasada, non, foi anterior, creo. Sala Master. Estaban Jai Pau, fillas de Cassandra e Nadi González. Entradas a 8 pavos. Fillas de Cassandra teñen 2 cancións fora. É verdad. E petaron o que? 180 persoas. Cantas collen na Master? Iso sí que xa nin idea. 300 ou por aí pode ser, non? Sí, deben ser unhas 300. Pero había 180 persoas, entradas a 8 pavos. É certo que tamén estaba Jai Pau por aí, Nadi González, Bueno, pero que eran hai 3. que, pero- entradas hai que sudalas, Vale, ímolas deixar para máis adiante. Exacto. Imos buscar alguén inda máis... Porque elas son moi recientes, pero entraron xa como moi forte. Tes algunha idea, ti? Eu teño unha, pero deixo a ti primeiro. Vale. A miña idea, pois... a Couga? Tío, é que me clavaches na puta cabeza. é que o ia dicir, porque aparte estiveron aquí e tal, é unha banda que está comezando, que todavía sona a banda novel, que se nota nas grabacións, que se nota certas cousiñas na composición e tal, pero que ten moi boa pinta, Dinos hai Cabrix Doen, pero que Doen é unha banda xa que leva un tempo e que non é o concepto exactamente, agora mesmo, sabes? Para mí Doen son moi bons, tocan moi guai. Aparte, sabes que pasa? Que Doen para abrir un festival non os vexo, tío, porque é música... É progresivo, tío. Eso ao principio tes que mover un pouco a peña. Non podes empezar con algo tan denso, sabes? Exacto, eu empezaría ese tipo de concertos sería moi de madrugada para min, porque ás 8 da tarde para min entrame un pouco de cañita, e sobre todo se estamos comezando co festi, temos que comezar con algo movido, porque se empezamos con algo frouxo, a xente xa directamente nin aparece por ali. A Couga, eu vexo, Eu vexo. Damoslle... Imos poñer horarios ou non? Bueno, podemos facer algo así estimado, en plan... Vale. Ás 8, pareceche? Sí, podemos arrancar. Hostia, estou poñendo isto con unha resolución terrible, pero agora non me apetece pensar, pero que si maximizo para que se vexa ben, desapareces ti da pantalla, entón... Así está ben. Bueno, vou poñer isto por abaixo porque igual necesitamos un para cada día. Efectivamente, posiblemente. Entón imos ir vendo. Ben, a Couga, imosles dar 45 minutos de bolo, porque as bandas, eu por experiencia, as bandas que están comezando, cando lles intentas apretar máis repertorio, teñen que tirar de versións e historias porque non teñen. Entón eu penso que falaríamos con eles, pero 45 minutos está guai, non? Sí, a min pareceme óptimo. Perfecto, bien. Ben, estamos a xoves, hai que pensar en eso. Entón, Claro. aquí hai unha cousa importante, Rodri, si facemos moitas bandas, non hai probas de son. Se non hai probas de son, os cambios son un pouco máis largos. Eso hai que pensalo. Porque se non hai probas de son, hai que facer un checkline. Entón, cantas bandas queres meter os xoves? Dios, isto é prácticamente inabarcable. Claro. É que se nos esquece outro tema importante. Cantos escenarios? Hostia, tío. Eu mínimo metería 2 escenarios para poder xestionar isto. Xa está solucionado. 2 escenarios e sen probas de son. Comeza un e mentras un toca, outro proba. Exacto, iso. Flow Revenidas, creo que fixo este ano. Di Cabrix, home, as probas telas que facelas polo día, xa, pero que as probas depende do número de bandas que teñas, porque ti cando metes 12 bandas nun festival, os técnicos de son... A ver, as probas fanse polo día, efectivamente, pero os técnicos de son non poden currar 20 horas ao día, entendes? Non poden chegar ás 9 da mañán e irse ás 6 da mañán. Entón, hai moitos festivais, como, pues, nós este ano no Castelo Rock non fixemos proba de son. Por qué? Pues porque non se dá. Entón, faz un checkline, non a faz polo día, porque os técnicos de son hai que pensar en eles, sabes? Non son señores que traballan 20 horas ao día, non. Entón, por eso cho digo. Poñendo, por exemplo, o Son do Camiño, que ten tropecentas bandas por día, abríamos ás 9:10 da mañá, a apertura de portas era ás 4 da tarde, igual probaban por cada escenario 2 artistas como moito. Os grandes. Sí. Nos tocamos en 1000 festivais sin probar, no resto non probamos. Bueno, minto, no resto como abrimos sí que fixemos un pequeno check, pero non hai probas en nosos festivais, joder. As probas podelas facer polo día cando un festival ten 4 bandas. Entón chegas ás 5 da tarde, probas. Pero se un festival ten 10 bandas nun día, nun escenario, olvídate. Olvídate que non hai probas. Para mí,
2 escenarios máis Sí. un terceiro que é o da Rave, que iso está fora do recinto. Unha carpa. Exacto, Unha algo carpa aí. así, algo Vale. fora do recinto, a medio camiño entre o festi e o camping. Vale. Está perfecto, Vale. porque esa é outra, que é un pequeno disclaimer e xa nos metemos con isto. O camping non pode estar pegado ao festival porque as probas de son fodería moitísima xente, pero non pode estar lonxe. Claro, a ver, eso é Exacto, que xa se nos metemos neso. ten que estar a 10 minutos andando como moito e listo. Pero é que pegado ao festi, que é como máis cómodo, tamén fodes a xente, porque igual ás 10 da mañá alguén se foi a dormir ás 8:30 e xa estás a todo volumen. Dato, aí queda. Bueno, sí, o festi habría que buscar, dependería do pobo. Tamén. Eso habría que verlo. Vale, entón, sí, eu penso que imos facer 2 escenarios. Entón, imos pintar. Bueno, non imos pintar nada. Imos poñer escenario 1 e escenario 2, basicamente, non? Poñémosles nomes ou que? Pensámoslo despois, porque senón nos tirar aquí todo o puto día. Exacto, Entón, mellor escenario 1, escenario 2. Escenario... Perdón, agora ides ver ben. Escenario 1 e isto ímolo pintar... Joder, macho. Calquera que faga cartaces, por favor, que me disculpe, que estou facendo isto aquí unha atrapallada que flipáis. Pero bueno, é o que hai. Escenario 1, aí o temos. Vale. Perfecto. Que carallo hai aquí detrás? Ah, vale, dos xoves. Vale, escenario 1, a couga. Ben, e despois imos pensando mentre eu coloco este Cristo. Vale. Claro, levamos un rollo así tirando a rock metal, sabes? Algo así. Hardcore, sí, bueno, Sí, chamalle sí, X. veña. Empezamos con caña, verdade? Para ser un Sí. xoves empezamos con bastante caña. Sí, Entón agora baixar o listón vai estar fodido. claro. Pero bueno, claro, que tamén a couga tampouco... Eu penso que está guai comezar con eles, porque tampouco os vas meter en prime time ata que ven un tempiño e teñan máis público e tal. Vexos guai aí. No escenario 2 poderíamos meter algo de rap ou de urbano tal, pero con caña, non? Como ves? Mólame a idea de ter un escenario máis, en plan, un escenario para un estilo e outro escenario para outro, pode combinar ben. Así que sí, por min escenario 2 así máis urbano pareceme boa idea. Claro, a min pegaríame aí algo en plan rap cañeiro, rollo rebelión, pero me parece que un xoves tan cedo non é o momento. Rebelión está máis tirando a cabeza de cartaz que a apertura de festival. Sí. Estou de acordo. Entón, público, xente, poñédenos aí. Que meteríades despois da couga, Exacto. o xoves, ás 9:15 da noite, que meteríades vos? É que, claro, pensaros do principio é moito máis fodido que pensaros do final, tío. Sí, Porque, totalmente. Porque pensar as bandas grandes é sinxelo. Sí, eu, por exemplo... O Ravelo. O Ravelo é unha moi boa O Ravelo, eu vexo. De feito, faría unha cousa, tío. Comezaría co Ravelo e despois poñería a couga para que seña un poquinho máis medrando de caña. Sí, pareceme ben. É máis progresivo, sí, máis progresivo. Sí. Vale, veña, pois metemos o Ravelo. Xente, podedenos ir axudando aí. Sí, claro, por favor, recomendacións, ide tirando nomes, e toda a xente que este no directo, que dixe aí algún comentario, joder, que fagamos isto algo máis colaborativo. Mira, eu outro día a Turbulencia Squad insistiume aí cunha banda, tío, que os escoitei. Non sei se che son galegos, cantan en castelán, pero molan bastante. Moito. Molan bastante. Chámanse Moito. Molan bastante, a verdade. Pero non sei se pegarían neste festival, pero podría ser, podría ser. Vale, entón, espera. No, ás 20 metemos... Exacto, ás 8 o Ravelo. O Ravelo, me parece de puta madre para empezar, sí. Sí, porque empeza máis progresivo o rollo. Sí, pareceme ben. E cuidado que se metemos agora xa a... No, isto poñíamolo en rosa. Se metemos agora xa a couga ás 9 da noite... Hostia, vaya horario de puta madre, levaron, as 9 da noite é un horario caralludo. Se metemos a couga,
Agora xa o que veña xa é horario de la hostia, Agora Sí. xa... Sí, para xoves ten que ser algo que poida atraer público. Iso é importante, Claro, isto porque xa agora empeza... queremos público no festi o xoves xa. Vale, ti pensa que metemos o Ravelo que lle pode molar a xente máis nova, a xente máis entre o tradi e o rap e o trap e tal. Metemos a Koga, que xa para un público máis cañeiro, inda que son chavales moi novos tamén. Hostia, xa nos din aí Boyanca, claro, que Boyanca... É que era a miña opción. Para min Boyanca é a opción ideal para a cabeza de cartaz dos xoves. Boyanca é unha... Sí, porque é unha banda galega que enche. Total. Sin ter que irte a unha de fora xa para o primeiro día e toda a hostia. Eu vexo a guai, Vexo a guai. Pero, espera, porque a Koga irían ás 9 e o seguinte vai ás 10. Eu penso que o cabeza ten que ser inda un posto despois. Ás 10, un intermedio e ás 11 xa o cabeza dese día. Sí. Dinos Turbulencias Quack, é que igual moito era para abrir un día. Pois igual, sí, tío. Igual podemos pensar para abrir outro día. Despois, Sí, pode ser unha se non nos opción. coitaches nunca, doulles aí un play despois. Vale, obviamente precisamos meter a unha muller, de verdade, isto pode ser un triple, pero creo que tal e como está a nivel mediático o tema alrededor disto, pode ser espectacular. Contame. Igual o Ravelo podería ser ás 9, é que a Couga para as 10 igual xa é unha movida, pero pero variámolo. que abrir o festival e que metería xente, Pili Pampín, tío. Que abra o puto festival Pili Pampín. Pero Pili Pampín sola. En plan... Pili Pampín sola. Classical set, sí. Classical set. Tío, a peña volveríase loca. A xente, mira, nos Revenidas o primeiro día foi Boyanca Costoga e amigos, que foron 3 horas de Boyanca con moitísima xente, comeuse o puto show. Comeuse o puto show de Boyanca. Sí, compro. E si pode ser con cañita brava de colaboración, mellor. Vale, compro. Pero atende, pero como que para abrir Pili Pampín? No, Pili Pampín... Bueno, pues mira, No, de feito, claro, que Pili Pampín, tío, que a peña vaya con un par de cacharros en riba, non así en frío. Porque claro, mira. en frío... É que Pili Pampín eu vexo para pechar os xoves, tío. A última hora, ás 2 da mañá en Pili Pampín, bueno... Para min é un 10. Para min, de feito, estou looking for un festival que me poida levar a Pili Pampín, porque xa só polo meme a xente iría en masa a ver ese concerto. Pero escoita, chat, Pili Pampín, vos cando a vedes? Ás 3 da mañán, cando xa ides como pulpos, ou para abrir? Non para abrir, pero si rollo ás 10 da noite... Pero as 10 da noite ainda non é o punto de que a xente vai, que a xente este simpática, sabes? As 10 da noite a xente ainda vai bastante ben, non? Dinos aí tú e Grande Amor e Fit Pili Pampín, claro, que eso é o que estamos pensando todos, claro, de previa. Eso ven despois. Eso ven despois. Pero ti dis Pili Pampín ás 10? Veña. Pili Pampín ás 10, eu vexo. E aparte é que, joder, que Pili Pampín estando morta Anakiro, tío, é a raíña, sabes? Non é que é a puta raíña. Se estivera viva Anakiro, que se me quite de Pili Pampín. Anakiro era Jesucristo. A ver, sí, obviamente. Sí, todos temos claro iso, pero a día de hoxe a herdeira lexítima ao trono é Pili. Sí, no, gañou porque sobreviviu máis, é así, como nos videoxogos. Viviu máis, pois é Pili Pampín, é o que hai. Literalmente. Vale, perfecto. Vémolo aí guai, non? Sí. Non sei por que puxen este de outra cor, pero dame igual. Despois xa o editaremos. Bien. Di cousas, Pili Pampín, Vinancé, sorry, pero dá un pouco de pena. Claro, Carlos, é que ti non estás entendendo o concepto. É un momento de... A ver, é un momento de botar unhas risas, joder. De algarabía, de festa. Claro, Pili Pampín. De disfrutar, de berrar Pili Pampín. Aparte, como luce nun puto cartel? É que ti ves Pili Pampín aí, esa luce que luce moitísimo, luce moitísimo. Hostia, es que increíble. É que xa o xoves só por iso xa vas ter igual un 15% máis de peña que vaya. E igual vai miña nai, Así, tamén. Ademais estamos facendo a de meter o público máis adulto. Di Patri, los chunguitos cerraron un día Ostre Música en 2008-2009. Eu estaba, xa, pero que los chunguitos son unos putos rancios que flipas, Xa. Los chunguitos sí que son chunguitos de cojones. Sí. No, los chunguitos en este festival non poden entrar, porque esos son rancios, pero a muerte, tío. Vale, perfecto, tío. Bueno, agora sí que xa veñen as 11 da noite. Eu aproveitaría,
Si tes a Pili encima do escenario, Sí. o seguinte que ten que ir é o Boyanca ou o Grandamore. Boyanca. Eu Boyanca, Gran non? Amor igual o deixaba para outro día de festi, que luce moi ben. Eu vexo. Sí. Boyanca. Pero Nuno aparece por ali. Nuno está Sí, ali, sí, sí. aparece nun concerto de Pili, aparece no concerto de Boyanca, e está detrás Aparece tamén nun de Iván Ferreiro, o sea, eu penso que Exacto. penso que Nuno, tío, é un pouco como Donald Trump ou todos estos gerifates que teñen dobles, sabes? Para que non nos maten Sí. a eles. Entón, eu penso que Nuno hai 5 ou 6, porque están moitos sitios, o cabrón. Boyanca, Costova e con K, non? Costova. Sí, Vale, sí, con perfecto. KV. Ben, tío, necesitamos un pouco de cera, quero dicir, a peña que lle mole a caña necesita Sí, empezamos a quentar o asunto, ¿no? sí, necesita unha banda que dé un pouco de cera. O que pasa que é xoves, eso é certo. Claro. Boyanca ímolos meter ás 22, vale. Ok. No, 22 non, 23. 23. Cuidado, Sí, cuidado, sí, que sí, agora sí. xa é agora sí que Sí. xa ven Culmen. sería prácticamente o cabeza de cartel do xoves. Esta é unha decisión complicada. A ver, a min, o corpo agora xa me pide meter para que a xente que lle mola a caña, dinos aí Turbulencias Quack, Architects, xa, e os 100.000 Sí, pavos, onde sí, sacamos? No, sí. imos tentar ser realistas. Eu metería Sí. Architects, claro. Pero realistas implica meter unha banda, penso eu, estatal, galega ou non, pero estatal, xa dun rango de entre os 15 e os 20.000 pavos. E aí podemos falar. Afonic é unha opción que nos di Cabrix aí, pero penso en algo máis coñecido. Afonic é unha opción, pero Bala tamén podería ir. Vale é unha opción. Eu pensaba en Desacato, porque é unha banda que vende entradas. Desacato, Lendacaris Muertos, estas bandas que sabes que 100% hai que metelas nun festival. Lendacaris, tío, é que Lendacaris non fallan. A min non é un grupo que me more en especial, pero ti sabes que metes a Lendacaris Muertos e tes as túas entradas vendidas aí. O que pasa que sí que é certo que co cartel que levamos hoxe igual flipan ali. Claro, empezamos potentísimos xa. Pero E ainda por riba é unha diferencia. Macidi non, pero si eres o máis fan que hai ti de Lendacaris. Álvaro di Desacato 1000 veces antes. Si, a peña está con Desacato. Desacato con Boyanca antes, deixa os Lendacaris, Desacato. Os meus Lendacaris para o sábado para ir bien disfrutando. Xa me parecía que dixeras que non. Sí. Di Álvaro, pero Boyanca despois. Entón, vos decides, poden ter razón, tío. Meter a Desacato ás 11 da noite. Mira, gústame. Están dicindo por aí Mafalda. Para mí Mafalda que temos que meter, por favor, ou sexa, aí non perdamos a vista de que levamos un 50% de feito estamos metendo as mulleres nun escenario, bueno, no, do 50% non, agora mesmo en certo levamos un 75-25. Pero tes razón con Mafalda, pero necesitamos tamén unha banda que venda entradas de verdade. Mafalda non vende entradas de verdade. Mafalda meteríaos. E No, claro, pues sería algo así rollo Tremenda Jauría, pero non sei, agora estou un pouco... Poderíamos facer, en vez de Boyanca ás 11, meter a Desacato ás 11, que é unha hora prime time, Boyanca xa máis de festa ás 12 da noite, e pechar Aí está, Juncha. A Juncha é unha boa opción. O que pasa é que a Juncha son de antes tamén, non? Son un pouco máis floxos. Heredeiros, no. Cabrix. No meu festival Heredeiros, no. Quen pon a Zo un xoves? Por favor, Zo é cabeza de cartaz. Zo ten que ser do máis elite que tal. Digno Ruxe... Bueno, imos ir por días, porque senón estamos fodidos. Agora temos que lechir o cabeza do xoves. E pensar en que horario metemos. Pero o cabeza ten que vender entradas, tío. Ten que porque senón, o sea, o xoves tens que meter... A ver, Boyanca vende entradas, ollo. Claro, a ver, se nos tomamos os xoves como un día potente do festival e non como unha pre-party... Dinos aí, foisemos allá con Pili Pampín, sí, xa verás a que vai liar aí. No, que estou convencido. Sí, a ver, que conste que se o montamos rollo eu estou con xoves pre-party... Dani está dicindo Desacato, Boyanca, Tremenda Jauría. Un xoves de puta madre. Sí, non o vexo mal. Incluso porque a que hora queremos pechar, tío? Claro, ese é o tema.
O xoves, por exemplo, podemos pechar un Ás 2 da pouco mañá, non? antes. 2, Exacto, 3. 2 da mañá, 3. Hostia, Mercedes Peón, tío. Sí, señor. Mercedes Peón podría ser increíble, Sí, por exemplo, sí. Mercedes Peón podería ser bastante top. Non é a banda vende entradas, pero Mercedes Peón, o que pasa que Mercedes Peón tamén para a última hora podeste dormir, que é moi psicodélico de Cristo o rollo. Sí. Igual o sitio de Mercedes Bueno, Peón. Podémola meter o Benres. Sí. Eu vexo. Vale. Entón, dime Patri, vale, pois nada, Mafalda. Bueno, facémoslle caso aquí a xente imos facer unha enquisa, tío. Imos facer unha enquisa. Veña, va. Imos facer a enquisa para o cabeza de cartaz. A enquisa vai ser entre Mafalda, entre Desacato e cal era a outra opción? Tremenda jauría. Tremenda jauría, veña. Ou Juncha, incluso. Juncha, veña. Quero dicir, podemos plantexar o xoves como algo máis pre-party, polo tanto, menos Mainstream, non? apostar por menos cabeza de cartaz como tal, ou ir a tope. Pero necesitamos que vaya alguén, sabes? Quero dicir, hostia, Escoítame. Con Boyanca e Piripampín xa temos cuberto unha parte. Agora, se metemos algo que complemente un pouco máis a nivel xa, eu que sei, Sí. España? Españita. Exacto. Vamos a poñer pregunta cabeza do xoves. A ver, imos poñer Desacato, Juncha. Juncha non me parecen cabeza de cartel, para mí serían antes Boyanca. O sea, claro, Juncha... por exemplo, para min Juncha sería se nos tomamos os xoves como pre-party. non tomamos claro. como un día potente. Non o podo poñer como cabeza de cartel, que Juncha podémoslo meter outro día, tío, pero Mafalda, bueno, tampouco me parece, pero podería serlo. Vamos poñer Mafalda, imos poñer cal era a outra opción que había. Tremenda jauría. Bueno, o que vais a ir aquí xa cho digo eu, pero xa está máis que claro. Resucitamos a ver e non te jodes, xa molaría. Vale. Vexo ben, e se non, podemos tirar da opción que nunca falla, xa máis falla. Pero iso aseguro cho eu porque o vin moitas veces. Daqui da ría sempre pende entradas e daqui da ría sempre peta. É unha opción de cabeza de cartel, é unha opción de cabeza de cartel barata. O sea, barata, perdón, non quería dicir a palabra barata. É unha opción de cabeza de cartel galega. Accesible, sí, máis... Bueno, que ten o seu caché porque evidentemente o merecen, pero quero dicir... Di aí Álvaro daqui da ría outro día, vale. Pois veña, Desacato, Mafalda, Tremenda jauría. Facemos aí unha votación, pareceche? Algunha alternativa máis? Que se che ocorra de última hora? Podemos deixalo así. Sí? Non me parecen malas opcións. Despois ainda nos queda polo menos unha banda máis para este día. Aí xa nos entra a Juncha ou a descartada de aquí. Vale, xente, poñovos un minuto para votar. Vou poñer música de... Xa non teño música de votación. Vou vos poñer música de intro televisiva. A votar. Dinos aí 9.000 son da rúa, pero que son da rúa se retiran, tío. Se é unha opción que podemos poñer para o Benres, por exemplo. Sí. Di cousas que ilusión me faría tocar nun festi con Juncha. Pois chegaches a ritmia tarde, pero penso que tocamos un castañazo con elas. Penso que sí. Penso que nese cartel estaba. De feito, se non me equivoco, é que teño aquí un caixón, tío, cheo de discos que me regalan de coincidir por aí con Peña e que os teño sen abrir, tío. O sea, teño mogollón deles sin abrir porque me fai coña así. E penso que teño algún de Juncha de coincidir, Sóame. Pero bueno. Como vai a votación? Imos ver. A ver. Vouche dicir, pero penso que non fai falta mirar moito porque intuo que vai pasar. O que ia pasar era bastante obvio. Polo de pronto, Desacato co 71%, Mafalda co 18% e Tremenda jauría co 2%. Bueno, pois cabeza de cartel dos xoves, Desacato. Vale. Imos metelos ás 12 da noite, entón. Vale. Sí, efectivamente, 12 da noite. Desacato. Ok. Lo veo. Ok. Hostias. Vale. 12 da noite, Desacato pensa que ten que tocar xa o cabeza de cartel e tal, ten que tocar como hora e media. Entón, ponlle que rematarían aí a 1:30 da mañá.
Vale, Co cal, metemos un máis e así nos quedan 3 e 3, 6 para o primeiro día está perfecto. perfecto. Sí, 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 sí. Agora o tema é con que pechamos. Xente, non estou poñendo desacato máis grande porque seña cabeza que odio que fagan esas cosas, que non me apetece Mm. zozar moito. Sí, pois eso. Parece que o fixen a propósito, verdad? Pero non. A de hostias que hai e a de artistas que se caen dos cartaces de festivais grandes porque aparece X artista máis grande que a el e tal, ese tema de egos é unha das cousas máis terribles dos festivais e que pouca xente coñece. Xa, tío. Sí, sí, eso pasa. Eso pasa. A min é que me asuda un pouco, pero sí que a veces hai cosas que son feas. 9.000 dinos aí, ten razón. Loita armada de Jasper para abrir o Benres. É que, sabes que pasa? A ver, todos sabemos que máis ou menos eso vai funcionar, pero que non ten... Eu teño un pouco de idea de que vai o rollo de Jasper, pero tedes Claro, idea? É que non vai ser metal, non vai ser metal, non sei, que o conte el, pero quero dicir que sí, que para abrir pode estar guai, pero que non sabemos o que. Entón, a min, meter un grupo solamente pola persoa antes de escoitalo, eu non o faría, non? Non che parece? No, para min tampouco sería unha aposta, polo menos porque todavía non sabemos o que fai. Claro, claro, despois xa veremos. Ti igual sí, eu personalmente non. O sea, No, eu teño lixeira idea e tal, pero bueno, joder, que eu estou seguro que Jasper vai facer algo guapo. Sí, agora escoitaseme, verdade? Xa estou con un novo micro. Ti escoitasme, Rodri? Eu sí, escoito, pero escoitote exactamente igual que antes. Igual de mal, claro, porque a ti non cho cambio no programiña, pero a xente se me Bueno, sí. escoita ben. No, pero espera, que cho cambio a ti tamén. Espera un No, segundo. non te Espera un preocupes. segundo, que isto... Agora escoitasme mellor, verdade? No, No. exactamente igual. Sí, igual de mal. En serio? Sí, exactamente igual. Espera, vale. Pero espera, e agora xa me escoitas mellor, verdade? Agora sí. Agora sí, vale. Teño aquí un de backup. Mira, con colores de fumar marihuana. Voulle quitar o LED, tío, que parezco gilipollas. Aí está, bueno, pois a tomar polo cubo micro. Xente, escoitades medianamente ben, entendo, non? Sí, e a min se me escoita ben que sí. decían antes que tamén ripo o meu audio. Eu a Rodri escoito perfecto, vos tamén? Sí, están dicindo todos que sí. Vale. Bueno, pois nada, imos tirar así. Parezco un teleoperador, chicos e chicas. É o que hai. Bueno, ben, seguimos, tío. Desacato de 12 a 1:30, vale, e imos pechar con unha banda femenina, banda ou artista femenina, e eu penso que teria que ser algo así bailongo animado, como mínimo. E poderíamos ter a opción de Tremenda Jauría, que é boa. Poderíamos ter a opción de Hype Out. Sí. Pero eu vou Sí. tirar pola casa, tío. Porque hai unha tipa que a mí me mola moito, que eu colaborei con ela e que é a puta hostia, que fai uns temazos da hostia que podría levantar a peña, que é Jazz Woman. É unha opción que eu poño tamén aí, encima da mesa. Entón, non sei, desta volta deixo che lixir a ti, entre estas opcións que No. Sí. Por min, dalle... Jazz Woman, velo. Perfecto. Velo, para aí última hora é un rollo máis rapeado, ás veces medio reggaetonero, tal, pero a tipa é unha puta crack, Sí. Turbulencias Quack, dinos
a Banda da Loba, pero que a Banda da Loba para esas horas, tío, xa é un pouco... Xa, para min a Banda da Loba é formato 6, 7 da tarde, xa comezando a encarar O sábado. primeiros cabezas de cartaz dun día potente como o Venres, por exemplo. Exacto. Estános dicindo aí Turbulencia Squad, cando fala Alberto non se escoita a ningún. Cando falla o de Alberto non se escoita a ningún, claro, porque estaba usando como tarxeta de son. Entón, nese momento, foise todo a tomar por saco. Pero agora debería de escoitar ben, Vale, Jazz Woman é top, nos din por aí. Pois veña, eu vexo Jazz Woman. Eu penso que solucionamos o sábado así perfectísimamente. Vale, perfecto. Pois veña, metemos aí a Jazz Woman. Bueno, entón neste festival igual ten que tocar a Arritmia, tío, porque haberá que facer unha colaboración aí. Non, bueno, eso é coña, é coña. Non é coña, para min ides tocar, Bueno, se tú decides, eu non digo nada. Non, a miña liña vermella é que vos tedes que tocar sí ou sí. 01, 30. Home, se monta un festival, non sei se tocar. Bueno, é que sei. Pero eu non o vou montar. Vale, 1:30. Monto eu tipo esa cara, xa está. Perfecto. Vale, a 1:30 Jazz Woman. Ben, nos preguntan por aí se non poñemos DJ. Mira, eu os xoves... Unha pregunta complicada, non? Se temos unha carpa hai que usala, non? Poñemos DJ. Ok. DJ comeza 2:30, escenario rave, e vai estar todos os días. Pero xa o xoves cada quen xestiona como leva as forzas para o resto dos días. Vale, pois eu penso que xa está ca Duende Neta. Xa están aí, biches, Duende Neta, tío, que calvario, joder. Un exército de Duende Neta, joder. No, a ver, eu metería os xoves a unha DJ galega que se chama Ferromona DJ, non? Eu penso, mira, aí o están poñendo xa de primeiras. Para comezar un pouco suave, eu tamén metería a MDJ, que tamén é galega, en algunha destas raves que falamos. Tamén, é señora DJ, podemos facer que todas as raves sexan mulleres. Por min non habería problema. Eso estaría guapo. E se facemos que as 3 pinchen as 3 noites? Perfecto. Por min, que sexa unha rave a tope. Que se vayan alternando entre as 3, pim pam, que pinche unha... Bueno, igual, eso tamén habría que falar con elas, porque igual che din unha... Eu non quero pinchar con esta outra, pero... Bueno, iso xa son problemas que non poden entrar nesta configuración dun festival, porque entón xa nos pegamos 4 tiros, porque se é xente que non se pode ver diante, igual... Está dicindo aí Álvaro Ferromona na Escenavana, ves? Esa é a caravana que está montando Álvaro, a Escenavana. Álvaro, pillamos xa a Escenavana esa, porque, tío, flipa, está montando unha furgalla que é escenario. O sea, non é unha furgalla, é un remolque tremendo, tío, que abre para fora e que ten un escenario da hostia para tocar un grupo, O sea, que non é unha coña. Dinos aí Tui Suores Fríos, non sei por quen o di. Pero bueno. Di aí Turbulencias, señora DJ pinchou no Festival da Luz cunha sesión con cancións de mulleres moito peña. Pois vale, poñamos unha por noite. E tamén onde fora, no Galegote Rock en Pontevedra tamén tocara a señora DJ un set só con cancións de mulleres e molou que flipas. Falaronme moi ben dela a xente do Murallón de Son que a levou, se non me lembro mal. Sí, que penso que sí. Dixeronme que de puta madre. Vale, pois eu penso que como peche poñemos unha por día, pareceche? Paréceme. Vale, entón imos poñer aquí en amarelo tamén, veña, señora DJ aí imos a poñer aquí como cierre, xa non vou colocar nada máis, isto despois xa colocarei un pouco decente, pero penso que nos queda un día guai e ímolo resumir aquí a ver como vedes. O entón, o xoves sería, entramos a primeira hora, duchaditos todos, por favor. Por favor, duchaditos, o xoves polo menos vide duchados. Xa, se vos queredes saltar un día, vale, pero o xoves e o sábado hai que estar limpos e limpas, Vale, o xoves... Xa temos nome, o Hixiene Fest. O Hixiene Fest, estaría guapo. Home, non sei se como reclamo comercial sería moi guai, pero sería unha clara... Dinos patria e licorca, sí, eso é indispensable. O sea, un festival galego ten que ter licor café. Ni Jagermeister ni hostias. Caseiro. Bueno, si é caseiro para... Ti crees que haberá licor café caseiro para surtir un festival inteiro? Igual, sí. Pero iso, mira, xestionámoslo coa xente do pobo. Eso manexo iso podemos... Non te preocupes, eso manexo eu. Meu tío ten unha bodega, fai licorca.
Listo. Eso xa o manexo. Levo garrafas. Xa estamos cos chanchullos. Que chanchullos, é o noso festival, tío, sabes? Mima. Si é meu tío vai nos sacar a garrafa de licor que máis barata, joder, e está bo. É doente, tamén cho digo, eso sí, me cago na puta. Como tomes 2 cacharros desos, vas bailar con señora DJ que flipas. Entón, xente, a ver si comprades aí. Poñedenos no chat aplausos ou lágrimas. O Ravelo, a Couga, isto é xoves, empezamos tal. Pili Pampín de Fiestón. Desacato, Jazz Woman e señora DJ. Boyanca, Boyanca, Desacato. Boyanca. Hostia, tío, que os puxen demasiado pequenos, tío. Vale, perfecto. Ben, vou guardar isto, porque imos a usar esta mesma plantilla para... Tomade os meus cartos xa. Quen dixo eso aí? O rincón de Daniel. Daniel, Sí, ¿no? Dani, grande, tío. Dani, enorme. Vale, pois veña, imos co Benres. O venres xa arrancamos un pouco antes. Sí. Porque moita xente, como moito, sairá de traballar ás 2, iso xa tal. Así que eu arrancaría rollo ás 6, por exemplo. Rodri, ti pensas que a pasta nos dá para traer unha banda internacional? Unha. Non che estou falando dunha apoteósica, estou che falando dunha banda media, por exemplo, poñoche exemplos, tamén con cantante feminina e tal, Baboon Show, unha cousa así, sabes, que non sexa 200.000 euros, pero unha bandiña internacional igual se pode traer, non? Eu penso que sí. Unha polo menos sí. Skindred, que nos di aí Tui, por exemplo, é unha gran opción, sí. Vale, bueno, imos comezar polo principio. Entón, o Benres, antes xa nos deron algunha suxerencia para comezar. Rusaja tamén é unha boa opción, pero aí xa estamos falando de pasta, Non é unha barbaridade, pero bueno, xa non é unha coña. Benres, para abrir, imos comezar cedo, ás 6 da tarde. 6 da tarde, o Benres. 5 ou 6. Para min... Vale, entón, se comezamos esas horas, eu sí que comezaría con algo suaveciño para tomar unhas de primeira hora. Como ves? Así máis tranquilo. A min pareceme perfecto. Dubioza, que nos di aí tú para como cabeza cartera internacional. Si, unha desas hai que meter. Unha Sí. destas que estades dicindo dese rango, así falando en horquillas entre os 20 e os 25.000 euros, aí hai que meter unha banda internacional que tal. Creo que é asumible por o noso festival. Totalmente. A ver, espero que nos patrocine Estrella que poña pasta aí, non? Home, digo, eu que será. Estrela que patrocina absolutamente calqueira cousa. Claro, é así. Talco a mí mólame menos, pero teño que recoñecer que mete empeña. Sí, iso é certo. Empeña. De Pero feito, tamén se nos está quedando exactamente o mesmo cartaz do Revenidas, bueno, polo de pronto o xoves foi un pouco distinto, non? Sí, un pouco sí. Sí, pero eu antes que Talco metería outras cousas, sí. Pero Bueno, imos vendo. Incluso se pode pensar nalgunha miticada, así internacional, pero bueno. Primeira hora do Benres, eu creo que metería algo máis pop, máis así tal. Cantautor, algo así, rollo MJ Pérez. MJ, Banda da Loba, este rollo. Así, Sí, para min, por exemplo, empezar con MJ pareceríame perfecto. Ok. De feito, xa de carrerilla, escenario 2 que é así un pouco máis urbano, eu levaría Brad Santifa, que se están levando bastante molan, e así un rollo máis trapeiro. De todos xeitos, si comezamos así, antes para min iría Brad Santifa, por repertorio e por público e por todo, porque MJ ten máis. Claro, sí, no, claro, que estaba plantexando como idea de, en plan, empezar como escenario 2, porque para min a idea de escenario 1 é o escenario grande. Como meter escenario grande, escenario pequeno. Pero vamos. Cale o grande? O un. Vale. No que metimos a Desacato... Bueno, podémoslo ver así. Estanos dicindo aí 9.000 Celtia Irevire. Escoitei algo, tío, porque me pasaron outro día. Está guai o que fai. Sí, está guai, para así para a primeira hora, está guai. Dinos aí Digo Rei con uns monolios do tamén molaba, pero eu vexos de Bermú, se acaso, máis tal. A ver, non son santo da miña devoción tampouco no estilo, pero bueno, pero teñen o seu público tamén, eu que sei. Dis Brad Santifa, entón, non? Sí, para min sí. Vale. Creo que... espera, estamos falando de que comezaría MJ que ás 18, entón?
Sí. cediño. O sea, podemos facer as 5 Brats Antifa e as 6 MJ no escenario principal. Veña, E invertir o pro. imos pensar que é venres festivo. Por favor, corrixídeme se o escribo mal, porque Así e Antifa, ¿no? Exacto. Ok, Aí está. correcto. Vale. Ben, damosles unha hora, e agora viría outro bolo pois ás 7 da tarde. Unha banda da loba ás 7 da tarde entra ben. Empezamos aí xa a meter un pouco máis de dinamismo. Banda da Loba, ok. Banda... Vale, necesitamos algo... Hostia, puxen con Ana aquí. Necesitamos un chisco de música urbana, tío. Bueno, realmente metemos a Jazz Woman, metemos a Boyanca, algo aí. No, pero Brazo Antifa tamén, sí. O sea, pero está podemos. Tamén necesitamos un pouco de, aparte de desacato, algo máis de caña. Mira, eu... Sí, podemos. Temos horas, Sí, Todavía temos horas. Hai tempo de sobra. Agora xa viría un grupo ás 8 da tarde, a mí xa o corpo xa me pide aí un venres, Sí, movemento. xa viese un pouco arriba, Hostia, dinos aí Turbulencia Squawk a Moevo, tío, non nos coñezo, tío. Non nos coñezo. Vou nos pinchar, pola pura curiosidade, mentres pensamos. A Moevo, danos aí algunha referencia a Turbulencias, teñen público, porque nós queremos facer pasta neste festi, sabes? O sea, non buscamos grupos guais, buscamos grupos que vendan. Exacto. A ver, quero dicir que todo o mundo ten que ter presente que Buscamos de todo, home. a base dun festival que vende, que é de pago, en parte monetizar para poder subsistir. O sea, algo de pagar hai que meter aí algo que venda. Ten unha boa idea aí Diego Rei co Quinquillada. Quinquillada están montando moita festa nos festis, Sí. e eu penso que vou hacer. Para min ese é máis rollo última hora, en plan xa 2, 3 da mañán de festa a tope, xa cando a xente xa vai no pic no seu pic do día do festival, creo que pode entrar moi ben. Vale, a Moevo, polo que vexo, é Ortiga, pero máis barato. Escoitas, non? Estás escoitando, Rodri? Eu non. Non? Ah, merda. Foi claro, sair antes. Espera, a ver se che podo compartir o audio agora. Bueno, é igual, que non se vou poñer. Se non pasa É rollo Ortiga, pero acabo de ver que ten un poquinho público. Entón, ímolo deixar para a seguinte edición, vale? Para cando nos venda aí un par de entradiñas máis. Que ten que haber segunda edición, tío. Se non vendemos entradas estamos fodidos. A ver, eu creo que co que levamos xa pinta un cartaz moi bo, Sí. Estou vendo que nos poñen aí, di tú a Fónica ás 9 está ben, que a mí me tocas aí na pataca. Eu a Fónica hai que metelos neste festival, o sea, xa é a mellor banda galega de metal que hai. Entón, pois veña, pois pa dentro. Entón, eu penso que 8 9 é unha boa hora para ellos. Claro, queres facerlle un... No, hai que metelos algo que faga de ponte que vaya incrementando pode ser, unha banda, sí, mira, e máis roqueira. Turbulencia Squawk ten unha boa idea, algo da metamovida pontevedresa estaría guai, rollo Cro, Moura, Bala, Grima, estaría guai. Para min Bala. Entra bastante ben. Bala, lo veo. Venga. E se nos está quedando un venres espectacular de mulleres. Sí, perfecto. Bala. Non hai moito máis que dicir. Bala Phonic, pum pum. Lo vexo cojonudo. Tal cual, moi ben. Cojonudo. 20 Bala. Ok. Vale. Se va calentando la cosa, chavales. Diego, no, Diego. Que dixo Diego aí? Arritmia vai despois de Afonic. Arritmia antes da Afonic? Bueno, a mí amigo, non teño ningún Arritmia vai ningún tipo de despois de Afonic ás 10 da noite. Dis, vas nos dar semejante horario? Ese foi o horario que tivemos no Castelo Roca, verdade? Sí, para min é un horario de puta nai, non? Hostia, é o mellor.
é o mellor, porque é o horario que che permite tocar cando está todo Dios e a vez che permite despois ver o resto do festi de puta madre. O sea, Pois mira, xa está. é un Xa win-win tedes, ese. inda por riba, xa incluso por horario xa tedes aí Pero o non me quería escenario meter a principal. min mesmo, tío, que parece que Bueno, estou pois te aquí. jodes, porque aquí é a miña liña vermella. Se ti non queres a la Duende Neta, eu quero a Arritmia neste festi. Vale, entón, Bala, hostia, estou deixando moi pouco a marxe, agora xa hai que deixar un pouco máis de tempo. A Bala imos dar unha hora, entón a Fónica imos dar que toque ás 9:30. 9:30. Porque senón tocan super pouco tempo as bandas máis tal. Vale? Pero igual se nos queda demasiado pronto para meter concertos de hora e media, ¿no? Se nos queda No, pero non é sempre... hora e media, pero claro que non hai cambio, tes razón, Rodri, Claro, que é de escenario a escenario, tes toda a razón. Sí, perfecto. As claro, 9. no, incluso se queres meter un 9:10 ou algo así, No, pois no, se no, pode no, está meterse, guai. pero vamos, que... No, dos escenarios está perfecto. Hmm. Dinos aí, Sislax, boas que se code. Pois mira, tío, xa fixemos o xoves, estamos facendo un festival. Pensando que se sea realista, con as capacidades económicas limitadas e tal, e estamos aquí debatindo un pouco, facendo un festi, basicamente. Este festival, polo de pronto non se vai facer, pero se aparece un patrocinador, Exacto. se aparece un patrocinador que vai facer é montalo eles e coller as bandas e xa está, tampouco tería moito problema. Ben, estás seguro que queres meter arritmias agora? Sí, Arritmias? Arritmias 10. Veña, compramos. Eu aí xa me teño que ir para dentro, non podo beber, teño que estar tranquiliño. Bueno, cosas que pasan. Bueno, tes unha tarde bastante asequible para estar de tranquis, Sí, ¿no? non teño problema ningún, joder. Eu, sinceramente, os días que toco, pórtome ben hasta tocar, despois xa me porto como podo. Vale, Sí. repito que os tamaños, joder, vou poñer a mía máis pequena, porque senón vai vir algún aquí e vai dicir, es que tú... Nah, pero ese é a tua xente, home, que van dicir? Si, a miña xente son os que falan, pero ti sabes os que hai por aí detrás, en plan, mira el tonto este. Ese é curioso, xérame curiosidade a xente que non está comentando, porque como que só coñecemos a xente que está aquí comentando, a xente que non comenta, quen será? A saber. A ver, joder, algúns podo velos, Si están registrados, algúns podo velos. De feito, está los vendo ti tamén agora mesmo. A ver, espera, vou arrimarme aquí. Algúns, pero non salen todos, porque os que salen sin loguearse non saen. Pero a movida é que joder, moita peña ve isto escoitando de fondo e tal. Eu vexo moito Twitch rollo podcast, non comento nos chats demasiado moitas veces, entón. Vale. Sí, no, eu tampouco son de comentar. Aparte, digovos unha cousa, se queredes vir aquí a rajar, sodes benvidos, porque a mí mentras me montedes aquí Cristo, eu encantado, non hai problema ningún. Di 9.000 Serrabullo molan Jaumacia muerte, a mí non me molan nada, tío, me parecen inescoitables, de verdade. Inescoitables, literalmente. Toma aí Vale, mira, Rodri, eu penso que comezamos cantautor, pop, urbano, caña, e agora hai que irse a un rollo máis festivo. Agora xa hai que ir, a peña xa está máis contenta e tal, non? Non queres ás 11 un rebelión? Hostia, tío, rebelión o Benres aí. Boa, sí, porque aparte despois nos a sale Nervo a cantar con nós. Mira, no noso bolo vai salir a colaborar Jazz Woman e Rebelión do Inframundo. Aí está. Van sair os dous. Xa tes prácticamente todas as colabos cubertas. O sea, o noso bolo vai ser apoteósico. Festivais do mundo, que o sepades. Levade a Arritmia, a Rebelión e a Jazz Woman aos mesmos festivais, porque imos facela. No, dígoche máis, porque tocan o Benres igual se marchan, pero está desacato. É que no noso bolo pode tocar Pepo de Desacato, pode tocar Jazz Woman e pode tocar Nervo da Rebelión do Inframundo. Cuidado, Cuidado, podemos facer un bolo aí que se caiga todo, Sí, di Pati e Pepo, pero que pasa que seguro que Desacato terían bolo o día seguinte, sería máis complicado, pero a Nervo e a Jazz Woman os liamos 100%, vamos. Vale, Rebelión me parece que sí, que lo revientan aquí, vamos, seguro. 11 Rebelión, sí. boa hora, e aí xa podemos empezar a xogar con un pouco algo máis festivo. Xa metimos, en plan, estamos en urbano, bueno, hip hop, tal, e xa nos podemos mover de cara a algo máis animadillo de cara a noite. Sí, eu aquí dinos por aí Son Xoán Machina. A mí Machina me fliparíame, pero temos que buscar outro momento, tío, porque Machina agora están tocando moi pouco, a peña xa non nos coñece tanto e necesitamos vender entradas, tío. Pero sí, a mí Machina, eu son fan de Machina a muerte.
Dinos por aí escándalos, sí que molaría, eu aquí antes pensaba o que che dicía, meter algo así festivo, rollo la quinquillada, pero quizáis máis tarde. Agora penso que nos falta neste día Outro un cabeza pouco, de cartaz. e algo urbano, tío. E un cabeza de cartaz, si, ás 12 da noite, algo, eu metería algo de rap ou de trap potente a nivel estatal, e cando che digo potente, faloche de SFDK, Sí, unha SFDK, movida así. sí, vale. Patri, dinos Nuno, Eh, Grande Amor hai que metelo, donde sexa, pero hai que metelo. hostia, vale. Imos quedarnos con rap trap que trascenda un pouco. Que sexa cabeza de cartaz Sí, potente. que nos venda entradas a peña que non é dos festivais galegos, que é Exacto. a peña do rap, de... Sí, eu que penso que... eu agora mesmo metería antes a SFDK que a Casey, por exemplo. Sí, mirei, hostia, o directo de SFDK é locura, É unha locura, é unha locura. É dos mellores que hai a nivel estatal. Son Sofaguirre non sería unha mala opción, 9000. A verdade é que Son Sofaguirre Mm, molan bastante, pero non para neste momento agora mesmo, pero igual o sábado en algún momento. Baz Guial nos din por aí. A ver, Baz Guial eu, vende entradas, é certo. O que pasa sí, que que por nos queda todo moi a é un, desmando. é un público moi dispar, Sí. moi dispar. Un Natos Igual, un Recycle J podría ser unha opción. Hostia, pero con Natos igual aí tens que ter pasta. Ahora, eso sí, si metes a Natos igual ou Benres, enches, 100%. Sí, 100%. Sí, vamos, Aparte, sí, sí, en sí. mil por mil. Sí, sí, sí. O que pasa que canta pasta vale Natos igual, tío. Pues ni idea, ¿eh? Están por riba de SFDK hoxe en día, non? Mm. Supoño. A nivel pasta, imagino que, Dinos que Diego sí. Rey co Totequín, Ayasi Pro, sí, a ver, Tote tamén... Mira, Hypau para Sí. min é un pelín máis tarde para facer de transición para os da noite. Para min sería despois rollo a unha sería Hypau. Dinos, Despois deste cabeza de cartaz. dinos tú, hijos de la ruina te arruina, é que é eso, é que Natos Ni igual e macho, Recycle sí, G no. pode ser moi caro, tío. No, mira, Recycled creo que me parece moito máis asequible. Sí, el só sí, Sí, exacto. pero tampouco vende as entradas que venden Natos igual, No, iso é certo, sí, Pero bueno, obviamente. tamén che digo unha cousa, joder, se cobrar, cobrarán, pero tamén sabes que ese día, Rentabiliza, sí. Natos igual. Sí, sobre todo se tes un recinto no que podes meter peña. E deixamos así eso as FDK xa o sábado xa pensaremos, pero sí, Natos igual, Exacto. o que pasa que Natos igual, hostia, igual nos estamos desfasando, porque non sei se hai festivais por aquí que poidan pagar, non sei, que igual non son tan caros, pero teño a sensación de que Natos igual é un grupo de estadios, xa, non? De pabellóns, polo menos. De estadios non, pero de pabellóns tochos. Sí, sí, sí. Pero digamos que como cabeza de cartaz podría estar bastante acorde Top. a rollo Tío, e que estamos le xogando, que collóns, Natos igual, pero co Recycle tamén, no? Hijos de la ruina se chaman xuntos, non? Pero Sí. imos poñer Fuimos meter un Hijos de la Ruina, iso xa Sí, é reventalo, pero imos poñer Natos igual, porque luce no cartaz, para que a peña tal, e despois Sí. poñemos Hijos de la ruina e entre paréntesis ou algo así, non? En plan aí, en pequeno. Non te Hijos- creas, creo que Hijos de la Ruina xa é literalmente Sí. apoteósico, Vale, pues poñemos Hijos de la ruina a pelo, sí. Sí, Hijos de la ruina. Boa, é que eso peta o festival, 100%. iso é unha sacada. Que guapo está, tío, o documental de Natos igual, tío. Que guapo Como está. me gustou, Está moi guapo, tío. Empezan co rollo das batallas e tal. Molome mogollón, tío. Pero... Porque ademais notase que é moitísimo máis caseiro como é o seu estilo, en plan de somos xente que non levamos multinacionais discográficas aí a morte detrás e o documental como que reflicte moi ben esa realidade súa. A min pareceme que está moi ben logrado. Non sei se é voluntario, pero pareceme que o detalle está moi ben logrado. Chat, se non vistedes ese docu, creo que está en YouTube. Buscado o documental de Natos igual. Está Se moi tedes chulo. Movistar, eu mirei no Movistar, eu non sei se sigue aí, pero bueno, se está en YouTube, pois obviamente atope con YouTube. Xuraría que o vin en YouTube hai tempo, pero agora igual xa me pillas. Vale, Es que- tío, es por que ningún festi de por aquí levou a Natos igual, tío? Ningún festi me refiro dos clásicos, que sei que Claro. hai festis de rollo urbano máis tochos e tal, venga, algún en Vigo e tal, que sí que os levaron, pero por que pues, os de sempre de por aquí, Armadiña, Sonríe esta peña, sempre se meten con, bueno, SFDK, Casey, e non meten, isto debe ser igual un tema de pasta, supoño. Sí, imagino que sí, ademais que creo que só estaban facendo xira este verán como Hijos de la Ruina, creo. Vale. Creo.
Vale. Me parece, Se non sei. me parece que agora mesmo este venres é unha puta salvajada. Agora mesmo É este unha puta locura. é unha puta salvajada, sí. E teño como 8 nomes de cabezas de cartaz que xa non caben. O sea, no, é que, claro, eu penso, por exemplo, quieres llenar escape, sabes? Porque es que escape vai che traer peña, pero claro, hai que pagalos tamén. Pero bueno. Ok, estamos Unha da ás 12. mañán, No, máis tarde, 1:30, porque hijos de la ruina, sí, unha e media, se os unha e pagas media. teñen que tocar 1:30, tío. Sí, 1:30. Para min ten que ir hypao xa. Dani Palmelle, agora como faz o sábado despois disto? Pois, tío, bebendo moito Red Bull o día seguinte. Hai que darlle. A ver, Licor café que tamén espabila. vos pensade unha cousa, chat, isto é importante. Se metemos a hijos de la ruina, o sábado queremos meter un cabezado de cartel a esta altura, as entradas non van poder ser a 20 pavos. Van ter que ser o abono 35, 40 pavos. Sí. Porque Pero pareceme moi asumible 40, 50 pavos, ou como máximo 50 pavos, pero pareceme moi asumible para o cartaz, Dinos tú en Google, que ás veces non é fiable de todo, pon que cobran 40 natos igual. Non me parece nada descabellado. Non é unha locura, pero nin de coña, Por poñervos un exemplo, sexa unha banda media, pues rollo SA, estas míticas de Lendacaris, de Sacato tal, poden andar entre elas entre os 15 e os 20.000 pavos. Entón, é o doble, sí, pero cuidado, cuidado que esta peña move moito empeñado nova, moito. Tamén E che además digo, tamén metes un público moi de comprar entradas para festis. eso sí, pero ten un hándicap. Que Tamén metes non público consumen máis novo tanto. que consumen menos. Eso é certo. Exacto, iso é certo. Ti metes SA e para mí xa me aburren, tío, pero sabes que van ser todos uns borrachos de 40 anos, tío, que se van dejar 100 pavos cada un ali no tal. Entón, Iso tamén é certo. pero bueno, va, imos seguir. Agora deixamos isto super arriba e non pode baixar, o sea, non pode baixar a nivel de festa, como mínimo. Dite que un concerto desta peña tampouco que sexa un festón, porque son raperos bastante Sí, calmados, tal, non... pero vai ser un bolazo. Entón, o rollo de hypao e logo xa irnos a un rollo de festa, en plan o que falábamos antes de la quinquillada ou similar, como ves? Antes dos DJs, claro. A min pareceme... Para min Nuno é de sábado. Para min Nuno é máis Pero de... que nos estamos deixando moitas movidas por sábado, tamén é certo. Exacto. Pero Nuno quizáis é de sábado. Para min é que o sábado hai moita xente. Mira, tío, A ver, tamén o imos sábado, facer moito. o sábado temos que facer a trampa de meter un artista tocho para empezar, para que a peña entre pronto a consumir. Sí, iso é certo. E Nuno é unha opción guapa. Que se ve raro que abra el, pero tamén se vía raro daqui da Rías 2 da tarde no Revenidas e estaba petado, sabes? Entón, Sí, totalmente. Sí. Vale, pois por min a tope con Hypao a unha. Hypao, vale. Vexo, guai, nunca vin en directo, tío. Non sei que tal directo ten, pero Buah, bueno, outro día en Sala Master, locura, ten un flow que non ten puto sentido, É que a min dísme que todo este panorama arxentino, que todos teñen un flow da hostia, para min Hypao non lle ten nada que envexar a esta peña rollo Nicki Nicole e así. Bueno, producción A nivel e flow, tal. claro, iso xa é outra cousa. Obviamente, se tes 1 millón e pico de pavos para poder facer unha produción tal... Que conste que a mí Nicki Nicole me parece sublime. O sea, para min é brutal, a min, E como persoa... Grazas tú aí por suscribirte, tío. Aí tes unha caña paga. Vas ao bolo de Frank Carter, que a veces te vexo un bolo en Coruña, pois si vas ali tes unha caña paga. Sí, Rodri, tío, Hypou, o que lle escoito, a tipa ten un rollo increíble. A verdade que sí. Vale, eu indalle, isto vai acabar ás 2:30 ou así, eu indalle mandaba un bolo máis de festa, Eu ainda metía... Poderíamos meter 2 para que quedara simétrico, no? No, queda un máis, no, para que quede simétrico. Sí, pois un máis. Porque pois temos DJ, tío. De 2:30 a 3:30, pareceme ben, e aí xa xente que vaya saindo, tira. Libre a Moanes, Frank Carter molado po sábado xa, pero pago ti, tío. Iso é, claro. É que sabes que pasa? Que Frank Carter mola moito, pero non sei se vendería as mesmas entradas que cousas igual da mesma pasta, con rollo SFDK, que falábamos antes, que ten moito máis público aquí. Total. Porque, mira, por exemplo, Frank Carter ven a Pelícano agora en 15 días ou así, e eu ainda mirei as entradas esta semana e había entradas. Quero dicir, non enche.
Sí, a Pelica non é non tampouco home, un foro. é peña, pero o que veu Zoe lo reventou, entendes? Sí, literal. Entón, non sei, di aí Diego Rei como as unhas trompetas, sí, tío. Mira, eu non son moi amigo deso, pero fan nos falta trompetitas. Fan nos falta trompetitas ou similar. A Sí, ver, agora é festa. Agora é agora se metemos unha cousa tocha rollo zoo, isto non ten puta sentido, pero nos iríamos de pasta, seguro. Zoo ten que ser o sábado. para min é Zoo cabeza de cartaz do sábado. Búhos E creo daqui que da estamos ría. todos. Búhos daqui da ría nos di aí tui, daqui da ría é unha das opcións boas, moi boas. Para pechar. Ti pecharías con daqui de ría? É un pouco tarde. É un pouco Claro, tarde é que para min é un pelín tarde para eles. Eu metería... Funkiwis. Moi ben, aí, 9000. Escoitaches algunha vez a Funkiwis? Molan. Non os escoitei, pero houve unha rapaza que nun dos meus vídeos de cal é a mellor canción da historia puxo unha canción deles e é a única que escoitei e dixen, pois oye, Eu compro, son moi ben. Eu compro, é unha opción de puta madre Funkiwis, sí, sí. Itaca Bando. Non, por Dios, o bot. Diego, Itaca Atacou Bando. onte, Sí. atacou onte. Itaca Para min... Bando, porque teñen un bot de dar likes por Instagram que les den por el culo, tío. Dice, non sei, a peña Funkiwis, se ben, imos facer caso, Funkiwis, Roba Estesa é outra gran opción. Pero eu faríalles caso aquí que nos están dicindo Funkiwis varios, Velo. Sí, me pareceme ben. Tamén estaba pensando, Dios, que se nos poden quedar fora tantísima xente, tío. Este é o primeiro festival, logo temos que facer outro. No, claro, é que a ver, igual metemos domingo así de bermuteo, sabes? A ver, tamén ti pensa que estamos aquí barrenando, pero despois, se te pos na realidade, a metade das bandas terían a data pillada, non tal, o sea, non lle valería que tampouco falamos diso. Claro, porque data é jodida, tío. Eu faría, data é moi jodida. Eu non a metería no pleno verán. Metería o quizás en setembro ou así para que fose un poquinho máis separado do resto de movida. Aí tamén che digo, con este cartel nos comemos el panorama. Pero sí, aquí hai que ter isto vendes eso. Aquí para ser realistas hai que ter cousas en conta. Por exemplo, se veñen Hijos de la Ruina, teríamos que ter pantallas gigantes, o sea, a ver, decir, isto non é viable. Todo o cartaz é viable, todo menos o de Natos Igual. Creo que eso non é viable. Sinceramente, pero aí está, que é a puta madre. Sí, se queres meter despois de Hijos de la Ruina, aproveitando un pouco tal o escenario, algo así rollo Los Chicos del Maíz, que te llevo. Sí, pero entón temos que... Claro, no, é que é moi complicado. Los Chicos del Maíz van sacar agora un disco, pero Los Chicos del Maíz eu escoiteinos moito, teño aquí varios discos deles e tal, fixéronme coña no seu momento, pero non teño claro en que momento están, tío. Non sei, non teño claro se para a xente nova Los Chicos del Maíz son los abuelos cebolletas del rap ou... Non o teño moi claro. Non sei a día de hoxe... Sí, ti pensas que siguen movendo. É que perdín un pouco a onda de Los Chicos del Maíz. Dinos aí 9000, García en sí non pode quedar fora. Falta un como é en ese cartel. Como é? Sí, é certo. Si moven, nos dito, sí, siguen movendo los chicos. É que eu non penso Los Chicos del Maíz fai anos. Para min penso que sí, o que pasa é que sí que é certo que creo que están nun punto no que están nunha liña moi fina entre abuelos cebolletas e xente que todavía está na cresta. Que conste que sí, que lle escoitei estes últimos temas e non están mal, siguen na súa liña. O que pasa que a min dá a sensación de que levan facendo o mesmo cíclicamente durante moitos anos e que se renovaron relativamente pouco. Pero son vos, o sea, non o fan mal. Mira, quero dicir, mira ese cartaz. É unha puta salvajada. Isto é unha locura. É unha puta salvajada. E non entramos no sábado. O sábado é unha movida que flipas. É que usa, hostia, tío, las niñas del corro. Tamén é verdade, É unha boa opción. Non controlo. Son dúas rapeiras que fan bastante guai. Bastante guai. De feito, hai varias... Hostia, tío, a min, mira, o sábado vouche facer unha petición persoal dunha rapaza que rapea que mete pánico, que é Anier, non sei se a controlas. Sí. Pero eu metería, inda que sexa un pouco cedo... Entra. Di aí 9000, está me dando rollo que falta un espacio entre as 2:30 e Funkiwis. Non, a 1:30, Jaipao, non? Claro, está Jaipao a 1:30 e as 2:30 xa Funkiwis. E isto remataría ás 4 da mañán e nos vamos de rave, non? Sí, 3:30, 4 e xa imos con rave que puxemos o primeiro día estaba, quen? O primeiro día puxemos a señora DJ e agora podemos poñer M DJ, sí.
Porque, señora Cris, non che mola ni a mí mola, me parece que me que rapea a Cristo, espacio de escribir, perdón. Sí, bueno, no cartel, perdoádeme que é lamentable, sí, esto de aquí. Estaba che dando tonto, non? Vale, perfecto. Aí a peña puntualizando, sí, señor. Espazo de barra espaciadora creo que di, vale, perfecto, moitas Sí, grazas. Hypau creo que tamén, non? Vale, entón, imos meter DJ, como se chamaba? Ferromona DJ era, non? E MDJ o metería o sábado, non? Sí, sí. Que é a máis coñecida, digamos. Ana DJ, vale? Lembrar para a xente que se este incorporando, este é o terceiro escenario rave, Sí, sí, sí. a medio camiño entre o festival e o camping. Ti imagínate que entra aquí a peña, tío, algún se cree que isto é de verdade, en plan, onde están as entradas, como se chama o festival? Porque claro, ves isto e dices, hostia, A min pasoume, que conste, que algún vídeo destes de montando o festival se me foi un pouco de, en plan, que pillou algunha visualización de máis e pensou a había peña que era xente certo, non? preguntando seriamente por privado, en plan, mira, pero o festival é de verdade ou como? Porque me gustaría coller entradas, tal, e como, Vale, oxalá. pois tío, eu penso que un sábado, que empezas suave, suave a nivel estilístico, falo. MDJ, Brazo Antifa, Banda da Loba, cojonudo, tal, está así de cañitas, entra Bala, xa che reventan o tímpano, entran a Phonic, xa cho deixan máis temblando, entra a Arritmia despois, e despois iría, despois da Arritmia iría Rebelión, Hijos de la Sí. Ruina, Hypo e E Funky Funky Wiz. Wiz. Vale. E isto é o Vendres. Isto é o Venres. E a de nomes que temos para o sábado non ten puto sentido. Hostias. Vale. Bueno, isto xa guardei. Co cal, imos Exacto. a... Mira, se nos queda moi de madre, metemos un domingo así algo máis rollo... Mima, é que aí hai nomes. Mira como estiveron anotando, podemos meter un domingo máis de tranqui, tamén. Claro, claro. Podemos O meter... Revenidas faino, tampouco pasa nada. Claro, a min pareceme óptimo. Hai cartos, joder, aquí hai cartos de sobra. Va a venir Estrella, vai pagar. E ZR, si, resucitamos Tío, aí a ZR. literalmente, vamos. Antes nos pedistedes tamén algún grupo que non existe. A min encantaríame, pero tal. Di aí tú e Nuno Pico reventas a Grande Amor e reventas un domingo ás 3 a 1:30. Nuno reventa a calquera hora, penso eu. Agora que mesmo está nun momento que lle suda a a min polla. ráyame porque creo que todo o mundo tivo esa idea de poñer a Grande Amore a primeiras horas ou incluso polas mañás para meter xente xa no recinto, pero creo que se merece máis que iso, sabes? Eso É como certo. esa dualidade de decir, é que creo que Grande Amore tamén merece un Tamén che digo unha cousa. 8 da tarde, sabes? Tamén che digo unha cousa, ten en conta unha historia. Grande Amor este ano pasa un pouco o efecto Tanxugueiras, tocou en todos os sitios. E Tanxugueiras Sí. tocaron en todos os sitios. O ano que ven Precisan reposar un pouco. non van tocar en todos os sitios. Porque joder, o normal é que non nos repitan. En algún pode ser, pero na maioría van tocar menos. Entón, ao mellor sí que é certo que non está mal ser nós os únicos que recollamos aí a... Bueno, non os únicos, porque van se fartar a tocar, Sí. pero quero dicir, Sí. nos grandes, que joder, cantos bolos fixo Grande Amor este ano, que foi unha puta locura. Mira, eu só xa fun a velos 5 veces. Claro. Dinos aí, señora Cris, o domingo ten que ser potente, joder, que nos aguanta a peña. Venga, vamos, sábado e domingo Estámonos vamos. vindo Venga. arriba, Empezamos, o sábado que hora abrimos, tío. Sábado abrimos ás 12. Ás 12 da puta mañá. Venga, vale. Sí. Que entra? Pero eso é almorzo, que entra o almorzo? Que ves ti para almorzar? Algo chill. Se queremos, podemos meter xa máis de cara ao mediodía. E facemos parón, non? Ou tiramos directamente. No, hai que parar. Eu diría facer... A xente ten que xantar, joder, que senón... Claro, se non podemos organizar algo, rollo... Mira, de Rapans é unha opción así de vermú bastante... Sí, totalmente, bastante totalmente. simpático. O que pasa Para é que min... ás 12 da mañá é un pouco cedo, tío. Claro, no. Para min empezamos con algo moito máis suave, algo máis emerxente, e xa imos metendo... Moito, escoitada moito, están guais. Veña, pois. É unha opción, e Turbulencias xa os pediu varias veces. Mira, Turbulencias que poña pasta, entra moito, xa está, sin problema. Joder, falamos con eles, a ver, por canto nos poden vir. Que Turbulencias organice algo así, rollo de colaborador do festival, en plan medio colaborador do festival. Turbulencias é así, verdad? Acaba en exclamación, non, o nome, que non o quero poñer mal tampouco.
Sí, creo que sí. Oye, despois se lle pasades algunha captura a algunha das bandas porque son colegas ou algunha historia, dicilles que isto de coña, a ver se van pensar que somos aquí uns putos locos xogando cos seus nomes, porque algunha vez, tío, vin eso, sabes, de Sí. festivais que fan enquisas, en plan, a ti quen te gustaría que viniera, este ou este? As bandas non saber nada. E está feo, en plan, a ti que che dixo que eu quero ir ao teu festival, sabes? Xa, totalmente. que, vale. Hmm. Moito, perfecto. Dinos aí 9.000 Xavier Díaz, o que pasa que, Eh, sabes que pasa? Eu docho a miña opinión, é unha pasta para as 12 da mañán, tío. Grazas por esa sub, M. Pacín. Moitas grazas. Para min, é que, sabes que pasa? Creo que estamos como moi alonxados a nivel de, en plan, Estilístico. co tradi. Estamos moi alonxados. Podería ser, para min, podería ser algo rollo organizar un mini escenario no centro da vila no que meter cousas tradis onde facer foliada e demais, sabes, xa máis E complementario co podemos festival. e despois imos meter cousas mesturadas como Fillas de Casandra, que xa xogan polo tradi pero coa electrónica e con rollos máis Hmm, trap e tal. tal cual. Pero sí, Aínda foliada que, por brava. exemplo, para min Fillas de Casandra debería estar en escenario tocho. Dinos, señora Cris, pon aí un temazo de moito que non o coñezo. Rodri, ti igual non o escoitas, vale, pero vou Non poñer pasa aquí nada, non pasa vou nada. poñer aquí un tema. Turbulencias, cal é o hit? California. Turbulencias representante. Veña, vou non poñer aquí. Espera, no, esta. É un rollo indie, tampouco vos pensedes que tal, pero son as 12 da mañán. Vou dar por adiante, vale? Pero en serio, son melódicos tan guapos, Déxame ver se te podo compartir mente, joder. Algo escoito de fondo, que consta. Espera, que vou meter unha cousa. Agora te comparto de volta. Agora escoita. Sí. Son galegos estes tipos, A ver, un rollo indie máis tranqui e tal, pero eu vexo guai así para abrir. Sí. Vexo guai. Aparte que Turbulencias non lo pediu aí, é un fiel da canle, entón, hostia, temos que cumprir Veña, aí va, tamén. Temos sí. que cumprir aí tamén. Sí. Dino, señora Cris, pois mira, o índico vermú nin tan mal. Sí, está guai, está guai. Total, Está guai. 12 moito. Uf. Agora a 1 da tarde xa hai que meter sesión vermú pura e dura, De Xa que temos, Rapants tío, podería ser. xa que temos ali a Bollanca, sesión vermú hai que meter a Ortiga, tío. Sí, tamén. É que non hai nada máis sesión vermú que Ortiga. Non? Tamén é certo, Non sí. Sí, pensas? sí, sí. Eu penso que Sí. é o propio, é a verbena galega. O sea, a verbena galega actual que é Ortiga, non? Sí, 100%, 100%. Ortiga. Vale. Como vedes, público? Eu estou pensando aquí como para vender entradas, porque eu, por exemplo, como gusto persoal a min Ortiga, o que fai con Ortiga concretamente, o que fai con Bollanca sí, pero o que fai con Ortiga non me mola un carallo, pero hai que pensar que move xente. Hostia, puxen exclamación tamén. Non nos cabe todo o mundo, de verdade, que... No, hoxe vai a ver, pero temos o domingo, Rodri. É verdade, E é verdade. aparte, isto é a primeira edición, joder. Logo, se Sí. nos sale guai, tamén Temos o domingo, temos o escenario este das foliadas, temos... Final. Tío, tamén che digo unha movida, como nos comamos unha hostia con este festival, imos á puta ruína os dous, porque aquí hai pasta, Pero bueno, É certo, é certo. Sin riesgo non hai... Nada, iso metemos influencers galegos que metan aí publicidade a saco, listo. Dinos Dani Palmelle, porque a xente xa pensa. Se queredes meter cantos de taberna, os concertos non poden comezar antes das 9. As dúas cousas a vez non poden ir xa. Dani, pero escoita unha cousa. Facemos sesión vermú, xantamos, e ás 4 da tarde cantos de taberna ata que empecen os concertos. Non? Así de tomando café e tal, como ves? Ou para o domingo. O domingo, claro, temos o domingo para os cantos de taberna. Sí, é certo, é certo. Sí, correctísimo. Vale. Vale. Sesión vermú a Gran Parada. Gran Parada é orquesta pura. Sí, tal cual. Pero no, De feito, as orquestas que están tocando todo o puto ano por aí por todos os lados, chupando de todos os putos. De Castro. Non cantas ti nesa orquesta? Hostia, merda. Ou estou
Ou me estou, ou me estou Eu flipando. son un fucking especialista en meter a gamba. Bueno, pois sinto, tío, se cantas aí... Ah, teu irmão canta... Ah, Pero ti vale, vale. eres o da couga, xa te metemos antes, tío. Vai pedir como, ti queres meter a toda a puta familia? Queres tocar ti, teu irmán? No, Home, aquí quere chupar do bote todo, o que Cristo, non chora non mama, di que sí. A ver, dinos aí canto é o presuposto de Acouga. Necesitamos facer contas aquí. Chegaches tarde, pois abrides o festival prácticamente, o xoves. Creo que toca desde segundos o xoves, unha cousa así. Sí, Vale, despois do Ravelo, en principio. eso é. Entón, ás 2 da tarde acaba a Ortiga e que? Cal é o plan? Imos xantar ou ainda lle metemos outra cousiña aí ata as 3 da tarde? Eu ainda lle metí ata as 3 e despois abrimos ás 5. Derrapanse entón, non? Sí, Sí, velo. sí. Aínda que se nos está quedando moita pirola xunta, tamén. Vale, pois veña, tes razón. Imos pensar... Imos Derrapants pensar... para domingo, por exemplo. A min pareceme, Mira, Derrapants pareceme un 10, é unha ida de olla, pero tamén o foi daqui da ría no Revenidas. Ses é unha burrada, xa sei que é unha burrada ás 2 da tarde Uf, ses. ou Guadi, Guau. É que a min SES... No, eu son de Guadi 1000 veces máis que de ses, o sea, teño clarísimo. Pauliña, Ou David Murcia. Pauliña tamén é unha moi boa opción. A ver, Guadi é unha opción cara, Para Ollo, min... eu metería Pauliña, por que? Porque pagar un caché alto ás 2 da tarde, o sea, alto, que É certo, Pauliña sí, tampouco sí. che vai tocar por 100 euros, ollo, pero quero dicir, Sí. Guadi é moi... Pauliña, eu vexo a Pauliña. Védelo. Sí, no? Sí, para min Pauliña é unha moi boa opción. Ademais estuven con ela literalmente o sábado nunha entrega de premios, así que Xa bueno. vin algo por aí. E aparte, Pauliña actúa nun videoclip guapísimo que se chama Espertei, que lo podéis ver en YouTube se queréis, chicos. No, Pauliña guai, vexo guai. Aparte vai con banda, xa che monta festiña, está ben, está ben. Sí. Mireina no Millo Verde aquí en Redondela e directazo, a verdade, gustoume moito. Perfecto, bueno, pois imos xantar. Rodri, Exacto. agora abrimos pola tarde. Ás 5 tamén. A 5? Sí. A topísimo. Vexo guai, sí, é que temos moitas merdas que meter, moitísimas É historias. que hai moita tralla que meter aí. Tío, eu compro o rollo de Wadi que dixestedes, hai que metela en algún momento, que me parece esa muller pareceme Ás increíble. 5 da tarde, por exemplo, Guadi, que abra pola tarde. Tan cedo, sí. É que Wadi ten un show de luces tamén da hoste, pero sí. Claro, que de noite Claro, non é vai que ir. o problema é que temos moitos cabezas de cartaz aí, ou cabezas de cartaz ou xente potente que debería entrar tamén. Ten razón Guedo Flauta, tío, que Pauliña sai no disco novo de Los Chicos del Maíz, tío. Ui. Pero aparte eso, hostia, cuidado, porque unha cousa é que un artista grande colabore no teu disco, que a algún de nós xa nos pasou. Pero outra cousa é que ese artista grande te chame a ti para colaborar no seu disco. Iso xa é Dadelle valor a eso, porque eu cando vin esa colaboración flipei, porque un colega que me dixo, bueno, pero tamén canto con Boicot, xa, pero no disco dela. Ou nun recopilatorio de non sei que movida. No, pero no disco de Los Chicos del Maíz, ten valor, hostia, ten moito valor. Dinos Dani Palmella, Estanchos ás 5. Mira, non metería Estanchugueiras. Digoche por qué. Tocaron moitísimo este ano, a peña está hasta o carallo de aquí de Velas, non hasta o carallo, evidentemente non está hasta o carallo, pero quero dicir, cobran unha pasta como para metelas ás 5 da tarde e que creo que o ano foi este. O ano que ven penso que lles vai tocar un poquinho de descanso, igual facer material e logo, bueno, non sei. Sí, creo que o ano que ven vai máis para material que para directo. No, eu non sei, que segundo teño entendido. É o normal, é que, a ver, tocaron tanto aquí, tío, tantísimo, que ti tes que, en algún momento tes que... Sí, eu tamén lles daría un respiro, máis que nada, porque se meteron unha tralla de concertos que non ten sentido, Locurón. Sí. Turbulencias dinos aí Guadi ás 8, eso é unha hora de puta madre para Guadi, É unha Sí, hora de puta madre. sí que é unha moi boa hora. Vale, entón ás 5, que cojones metemos, tío? Ás 5? Que estilo buscamos, Rodri? Algo animado, para entrarlle aí a tarde, algo... Non metería cantautor, pero metería algo animadito. Non metería tampouco tralla, pero... Pero deberíamos meter, eu metería algo tocho para que a peña entrara ás 5, É que Grande Amor é unha boa opción ás 5. Pero e se pegamos un campanazo e metemos unha burrada ás 5 da tarde para que a peña vaya? Eu vin a Zoa ás 6 da tarde no Revenidas e foi unha puta locura.
Bastards son parece unha boa opción que nos dai tú e tamén. É que para Festibuladores- min zo ás 5 da tarde é moi perigoso porque se fai moita calor, zo un concerto para golpe de calor colectivo. Pero estamos en setembro e isto é Galiza, Hostia, pois pillamos un Revenidas en setembro, Sí, bueno, curiosete. Eso é certo. La Pegatina Tortura e Asesina. La Pegatina me festival. Sí, mira, por exemplo, un daqui da Ría, un Dios que te... Bueno, Dios que te criou... Bueno, Ai, nah, complicado, pero que complicado. ti queres meter que xa ás 5 da tarde este petado, que a xente este A facendo ver, cola para entrar no a ver, que festi. haxa peña. Que haxa peña que veñan e que consuman Hmm. nas barras, pero claro, Zoe entendo que é unha salvaxada. Non queres a Nier aí ás 5? A mí mólame moito a Nier. A mí Pois mólame mételle. moito, non sei se a peña, a ver, metería xente nova, seguramente. Claro, pero metemos a Nier 5 e algo tamén así máis ou menos tocho a 6 e xa temos todo confabulado para que a xente diga, bueno, pois hai que ir entrarlle xa de primeiras. Sí, aparte, tío, mólame meter artistas que son reputados, porque a Nier é unha tipa, joder, unha tipa coñecida, foi a Resistencia e tal, pero que non son os típicos de todos os festis, Sí, sabes? Que sí, non tal nos cual. quede Sí, que non nos quede 100% o festival de todos os festivais, sabes? Que senón exacto. é como, uf. Que non sexa algo que Claro, poida porque levar o ano que ven o Revenidas, sabes? sí, eso é. Algo así un poquinho distinto, joder. Vale, pois a Nier vexo guai Vale. para abrir. Sí, eu estaría, seguro. E penso que metería bastante peña. E isto sería, bueno, abriría no escenario 2, sí, por exemplo. Sí, sí, Ás por 5 da exemplo. tarde. Vale. E agora si entramos en 6 da tarde. Que locura, tío, é que, Dios mío. É que isto é unha locura. Sí. É A moi ver, difícil, imos centrarnos. Queremos a Zo, obviamente. seguro. Zo ten que ser imprescindible. Que non queremos facer o festival de todos os lados, pero que zo, tío, que... É que Zo vende as entradas. A ver, Da Zo- igual que veñan 6 veces a Galiza un verán que vende todas as Zo entradas, son tío. É que é 20.000 unha pavos locura. e vancho rentabilizar. O sea, a Zo hai que metelos. A Zo hai que metelos. Mafalda é innegociable, Sí. Patri, pero máis tarde, vale, veña. Mafalda ímolos deixar. Vai poñendo 0-0 Zo, vale. Parece unha opción correcta. Nunca vin tan tarde a Zo, sempre Sí, sobe eu meter igual algo. Zo, a min pareceme que Zo rollo 9-10, pareceme super óptimo en plan co Solpor non é mala. Sí, unha opción, pero escoita, temos dúas, vale, hai bastantes bandas galegas, temos dúas de tías, vale. Hostia, tío, que difícil. Agora hai que descartar moitas movidas, tío. Sí. A 6 da tarde, claro, é que se vimos Danier é un público moi novo, habería que facer algo progresivo. Non podemos pasar de Danier a Wadi. Totalmente. Non podemos pasar de Exacto. Danier a Wadi. O sea, hai que meter No. algo que lle entre a peña nova. E algo que lle entre a peña nova a un prezo asequible, que non sexa unha locura. Dadenos ideas aí. Un Monolius Dop, joder, eu non nos vexo a un sábado esas horas a Monolius, tío. É que a mí No. non me Eu acaban, personalmente non os metería. non me acaban de Fillas. entrar. Fillas de Cassandra 100%. Xa lle estás dando escenario principal 6 da tarde, para min é perfecto. Estou totalmente de acordo. Estás metendo unha movida nova. Sí, que está metendo xente nova. Sí. 100%, Ajá. Sí. Lo veo. Perfecto. Ben. Vale. Bueno, tenemos que empezar a abrir gasolina aquí, que si no se nos duermen os máis cañeros. Hostia, Bayuca, nos din por aí. Pues mira, Bayuca de peche de festival. Exacto. Bayuca é 1-2 da mañán perfecto. Para min é perfecto. Bayuca é un peche de festival. Nos di por aí Antía Vaz Corredoira Berto é unha boa opción. O que pasa que igual o que fai Berto agora só é un pouco máis calmado, non? Pero bueno, estando fillas de Cassandra aí tamén teñen o seu rollo entre eles, pero bueno, sí, a min Berto creo que temos demasiadas opcións, para min non. se fora Berto con V, igual sí, pero así eu penso que poderíamos meter. Eu agora, mira, o que me pido o corpo agora mesmo despois de Dani fillas de Cassandra, máis instrumentos. Xa sei que fillas de Cassandra levan un teclado e tal, pero é moita sabes, unha banda que teña algo máis. Eu metería a Sons of Aguirre, tío. Hai que meter algo de caña. Fan rap metal, son moi coñecidos.
non sei se son moi baratos. Boicot entra, nos din por aí, pero Boicot están todos os festis, tíos. En todos, absolutamente todos. Moncup tamén, pero máis de última Uf, hora para as raves e eso. sí, exacto. A peña como lle mola Boicot e Lendacaris, macho. Queredes o mismo festival en todos os lados. Despois queixades Sí, vos. sí, sí, Despois, sí, no, tal que todos os cual. festivais fan o mesmo. Xa, se non vos meten a Lendacaris e a Boicot, chorades, joder. Claro, queremos Eh, meter algo de caña. pero de caña moderna, sabes? O sea, eu non metería agora mesmo de todos os lados, tío. Bueno, a ver, que tampouco é que son só Aguirre fan un estilo super Xa. moderno, pero bueno, decídeme por aí Mafalda, tío. Mafalda, sí, Mafalda é o punto. sí. Mafalda é o punto, Mafalda pareceme moi ben. é o punto entre caña, Mm. melodía, voces Claro, femininas, o voz masculina. problema que temos aquí é que estamos increchendo e meter un Wadi agora Xa, que corta un pouco Guadi empatala. o Mira, rollo. tío, eu a Guadi daríalle un bo momento no domingo, tío. Porque Vale, pois sí, que sí, Guadi o sábado... pareceme correcto, sí. Non. Sí, Porque agora é complicado, tío. sí, Eu metería... metemos a 7 Mafalda Ok, e agora xa plantexamos de cara a momento xa tocho. eso é. Eso é. Agora xa hai que sacar a artillería, tío. Sí, Ben, levamos unha tarde de Anier, Fillas de Casandra, Mafalda. A mí tócame outra banda galega potente, agora mesmo. E outra banda sí, galega potente agora mesmo pode ser Nuno, por unha parte. pode ser. De feito, penso que, inda que non sexa a nivel caña ou máis cañeiro, o tipo de cañeiro de por sí. O sea, ao final Sí, sí, no, é unha locura. En directo volvese tolo. E ou daqui da ría. Para min as opcións son Gran Amore ou daqui da ría. Despois, a ver, despois de Mafalda pega máis daqui da ría. É certo. Pero Pero Nuno é Nuno. que decisión máis fodida esa, A ver, pero podemos facer... Está ben a dicir o chat, que che parece? Para ver a que metemos agora. Isto non significa que descartemos a ninguna das bandas para despois ou para o domingo, pero agora mesmo ten que decidir o chat entre Nuno e daqui da ría. Pareceme ben. Dinos aí Sí. de Castro a volta de Nao, sí, bueno, pero eso fala con eles, e se queren volver, entón nos metémolos, pero primeiro teñen que volver eles. Exacto, sí, sería un puntazo, pero... Vale, entón, home, sí, a ver, se volven Nao hai que falar con eles, claro, pero non. Home, sí. Pero creo que non vai ser para agora, que o Jasper acaba de montar un rollo agora. Entón, vou poñer como pregunta, agora imos poñer daqui da ría ou Grande Amore. Eu aí vexo complicado. Comezo a enquisa, mozos. Se non vos sae, refrescade que vos vais a ir agora. Exacto, votade todos, porfa. Eu, Rodri, é que é complicadísima esa decisión agora, porque... Podes ir por un lado ou podes ir por outro. Eso é como a deriva... Os cabezas van ser Zo, eso témolo claro, Sí. algo... é un sábado, tío, e témonos que tirar ao río, non? Algo moi tocho, sí. Para min, ou sexa, xa apostamos moi duro o venres por daqui da ría, ou sexa, por Hijos de la Ruina, pero poderíamos intentar un internacional. Sí, o que estou pensando é cal. A ver, vou ver Claro. como vai a enquisa. A ver, que nos din por aí. Hostias, 55 Grande Amore, daqui da ría 45. É certo que son dous grupos que son moi versátiles en canto a que se non entran agora poden entrar tanto para as 12, 1 da mañán como para o domingo. Vai Nuno. Hostia, Nuno, ¿no? Iblis, dis aí Banda Basotti, pero Banda Basotti siguen tocando, tío. Non lles morrera aí o Sígaro este. Crossfade, me cago en la puta virgen, tío. ¿Cuánto cobrará Crossfade? Buah, tiramos todo abaixo, chaval. Pero, é que eso ten que... No, a ver, tío, veñen de Xapón, sabes? Eso ten que ser unha pasta loquísima. Eso ten que ser unha pasta loquísima. Claro, claro, eu non os controlo tanto como para... No, eso ti crees que sería un cabeza de cartaz que vende moitísimo? Sí, penso que sí. Despois da que liaron no Resu, tío.
Eu penso que sí, porque agora é que se correu a voz. O de Crossfade, eu, de feito, xa fixen a miña aposta persoal aquí e non teño ninguna información, nin coñezo a ninguén, pero creo que van a repetir no Resu, porque o Resu ten a costume de que cando unha banda peta moi gorda Sí, sin telo previsto, o ano seguinte volven sí, en horario todo. falamos diso, que en plan que Electrical Boy e Crossfade que poden ser moi boas opcións para o ano que ven. Ten pinta, pero bueno, no, aquí non é viable. Aquí non é viable. Entón metemos a Xoito a Grande Amore. Grande Amore, ok. E agora sí que xa se nos viene lo gordo. Entón, a ver, aquí faltanos non temos caña, ainda. Non temos caña, entón un grupiño de caña de aquí á noite hai que meter, porque se non a xera da caña Sí. se queda O sea, pouco vendida. para min as 10 é hora ideal para Zoo. As 10, sí, vale. Esa ímola reservar, vale? Si che parece ben. Exacto. Reservamos aquí para Zoo ás 10 da noite. Exacto. E agora temos que buscar algo, se queremos meter un pouco máis de caña. Tampouco non estamos indo suficiente ao urbano, é certo? Bueno, a ver, eu a fillas de Casandra, Grande Amore, a Nier e a Ortiga, inda que Ortiga presentouse por músicas urbanas nos premios Martín Kodak, que lo sepas. Sí, pero non sei, eu sei. Xa. Isto é Hostia, ahora é que estou en unha decisión. xente que está aí no chat. Decídenos bandas grandes. Bandas grandes como Exacto. estatais, pero bandas tochas, Moi tocho. Estamos falando Estatais ou incluso internacionais se podemos. Estamos falando xa, grazas aí por seguir Chafalleiro. Estamos falando xa do que dicíamos antes, de SFDK ou movidas así, xa de tirar a pasta agora. Sí, no, agora temos que pensar que Zoo vai ser o cabeza de cartaz secundario do que queremos. Skindred, Pennywise, hombre, xa, sí, pero que Pennywise canto cobraran a día de hoxe, me cago na puta. Skindred é unha boa opción, pero creo que a día que Skindred, a ver, Líana, vinos no Revenidas, vinos no Castelo e vinos no Resu e me cago na hostia. É un cabeza de cartel gordo, pero Eu creo que precisamos un petardazo deste que digas ti, wow, que fai este grupo aquí? Rage Against the Machine nos din xa, ojalá. Sí, hostia, claro. Sí, eu mencionei a Baboon Show, pero non nos vexo tan cabeza de cartel, sabes? Baboon Show poderían ir Míos non podemos optar a iso. Hostia, tíos. Venga, Farwell, Rodri, sí, vamos tirar a puta pasta. Os dous queremos, tío. Architects, me cago en la puta. Tiramos os cartos, tío. Architects. Xa está, eu non necesito nada máis. Xa me venden as entradas, Chavales, as entradas van a 50 pavos, O festival entero vai a 50 pavos, que mínimo 50 pavos se queremos isto, sí. Aí o desde Castro nos dicía Architects, sí, veña. Non A sei ver, canto cobrarán Architects, tío? É que non o sei, pero unha pasta. Pero eu non creo que baixen dos 50. 6 cifras. 6, no, carallo, non, tío, tanto non. No? No, Architects, ti crees? No. Non sei, Hostia, creo que non Quen tanto, dixo? non? A ver, hai termos medios, dentro dese rol Claro. que son Sí. Enter Shikari ou movidas así, pero vamos a tirarnos, tío. Architects, nos flipa os dous, estamos xogando. Sí. Bueno, é que Se cae todo, e xa está. Sí, é que se cae todo, é que literalmente xa estás Refuse, movendo, tío. o sea, xa estás plantexando un festi que está trascendendo. Sí. Van tocar, vamos a dar hora e media, entón tocan ás 11:30. Madre mía, Architects, chavales. Aparte, Aínda nos queda unhas 9 que faga de trampolín. Que nos deixamos aí tes razón. É certo. Dinos aí Turbulencias, Refuse. Refuse vinos en Baracaldo, vaya puta pisonadora, chaval. O que pasa que creo que Refuse non venderían tantas entradas como para compensar o seu caché, tío. O seguinte Taylor Swift nos di aí Turbulencias. Eso sí que xa non hai pasta. Eso sí que xa... Non hai pasta neste mundo. Mira, cando Mad Cool anunciou a Taylor, dixen eu, esta sacada aquí xa teñen que estar untados de pasta por detrás para poder levar a Taylor. Xa, é que ten que ser moita pasta eso. Pero despois non foi, que foi a coña. Sí, estaban Billie Eilish, cando Billie Eilish era número 1 de escoitados en Spotify, Taylor Swift, ou seja que eu locura. non estuvo ninguna das dúas. Que che ia dicir? Vouche dar o capricho. Non son santo da miña devoción, pero vamos meter a la oreja de Van Gogh.
vamos a meter a la oreja de Van Gogh, hostia, para que a xente nostálxica o disfrute e tal, que che parece? La oreja de Van Gogh antes de 9 da Zoo, noite. antes de Buah, Zoo, espectacular. e ti nese Espectacular. momento vas ter a túa hora e media de descanso de traballo, vas soltar os cascos, vas soltar o walkie e vas ter ali modo fan, en primeira liña, a decirle que a malla molaba máis. Pero que traballamos. Home, Non me jodas, home, é logo que queres. Venga, la oreja de Van Gogh, chavales. Hostia, la oreja de Van Gogh e Arquitects o mismo día, tío. Alguén nos Claro, vai que a isto moito criticar o son do camiño, pero la oreja Van Gogh e Architects Bueno, no pero mesmo día. este festival está moito máis compensado que o Son do Camiño, a pesar de la oreja de Van Gogh. Pero van, tío, porque ti quixeches que foran la oreja de Van Gogh. Entón, ti concedeches É a que min algún capricho. vas a meter a moitísima xente nova. Espera. Nova, a la oreja de Van Sí, Gogh, sí, que están pero 100%. de moda, ahora de novo, ¿no? En rollo Sí, de revival. tal cual. A ver, vas O sea, xente meter peña nova. de 25 tacos No, e vas meter tamén peña de 35, porque no seu tamén. momento... Sí, a ver, a moitos nos vas meter a cear, e me parece unha hora perfecta, sabes? Pero, Tamén é certo que a xente que non lle interese é unha boa hora para parar e xestionalo. veña, eu compro. Pero la oreja de Van Gogh hoxendía, a que nivel están? Quero dicir, isto é unha banda cara hoxendía? Ou están Eu en plan creo que acabadetes? non é moi cara. Quero dicir, a pregunta é pola coña, como Pili Pampín, ou é porque realmente a peña lle mola a oreja de Van Gogh? Eu, cando remate o stream, ou se queres abrilo aí, eu poría as imaxes de La Oreja Van Gogh no Arenal. Vale. E iso é unha fodida animalada. Dinos aí turbulencias Quack eran 100k todo o festi e só o sábado estades nos 200.000 pareceme. Bueno, vale, tío, pero a ver, é que non é que Estrella entra. a ver, eu non sei, sí, probablemente Arquitects nos está levando a metade do presuposto, é certo, pero tío, estamos facendo unha mestura de puta madre entre xente que está comezando, xente galega, tío, sabes, o sea, Xa están os que teñen moito medo, en plan, o camping vai ser de pago, la chavales. oreja son 75.000. Me cago en Dios, Rodri, vamos pagar 75.000 euros pola broma. Que va? No, non me creo que señan 75.000 pavos la oreja Bangkok, ni de coña. Sí. Tanto? En serio, hostia, para que nos pasou unha noticia. Hostia, Cuidado, hostia, Rodri, igual nos pasamos, pero bueno. Vale, veña. O sea, Sí, no. se son 75, moderamos, que temos a Architects. O sea, se queremos facer un tanto realista. A ver, eu se queres compramos, pero imos ver a noticia que nos pasou aquí. Turbulencias, un segundo. Ay, tu navegador no sé qué, que no me quiero suscribir, cabrón. Merda. Su caché ronda los 75... Mira. Joder, que teño que andar desactivando mierdas aí e paso. Pero sí, 75.000 pavos. Dice que cuesta el doble de lo normal e que... Estou intentando que me dé tempo a lelo. Que costa... Bueno, básicamente di que costa máis que antes. 75.000 pavos la oreja de Van Gogh... Igual se nos vai, No, váisenos. Pero eu metería algo do estilo. Aí temos sabes, algo así revival. Dinos aí turbulencia. Su caché ronda los 75.000 euros, mientras que a Oviedo le costará 145.000 al ser el único concierto en Asturias. Joa, pois estiveron en... Y 9.000, pero que se creen Pili Pampín. Hostia, pero tío, eu estaba dicindo que si Arquitects non cobrarían 50, hostia, lo dejaban que é unha puta locura. Pero el canto del loco non existen xa, así. Sí, no, e ademais non van volver na vida. E Dover non existen tampouco. Pero si algún revival dos 2000 sí, debería entrar. El sueño de Morfeo. Dilo. Pero non siguen tocando, non? Non, creo que non. Pero esperade, que algo dos 2000 ten que haber, non? Que siga sí, vivo. Sí, debería haber. Blink, sí, ya. É que está, ¿Y cómo pagamos eso? Pero do estilo. Pero non che dá pasta, o sea, Blink é unha puta... Pink Noise, no, Pink Noise sí que no, amigo. Estaba pensando en Pink Noise. Nena da Conte está volvendo a tocar, pero... Estopa, claro. No, Estopa sería unha opción moi viable. Andy Lucas, lo veo, Andy Lucas, pero sí, non te siguen tocando tampouco, non? Creo que non, vamos. Que Blink, pero sí, hostia, algo da época así punqueta. Sí, Avril Lavigne, pero joder. No, vais nos tamén. Camela non, tío, que son unhas fachas. Olvídate, Camela son unhas fachas amigos de Taburete e que le botan a Vox. Lo siento mucho. No. Pero é que tampouco, é moita pasta, tío. É moitísima pasta.
Shakira, claro, ya. Buah, Shakira, Shakira sí que cobra que non está No, pero escrito, tensenos que estar colando algo de principios dos 2000 Sí. que mole, tío, que se echen as risas. Paulina Eh, Rubio. pero Paulina Rubio tampouco das pagado, supoño, vamos. Sí, eu creo que non está... Bueno, que creo que nin está facendo concertos, pero... Carlos Baute. Ten que haber algo, tío. Sí, Orixas, dicense, outros buenos. A ver, claro, o estilo sería rollo... cuidado con Andy Lucas, pero o problema de Andy Lucas estamos no mesmo, que igual cobran un pastizal de la puta virgen tamén. O BK, chaval. Pero que o BK é dos 90, que non é dos 2000. O BK, eu penso que van en silla de rodas xa. Fito e Fittipaldi sí que non é. Aí me niego yo. E aparte que Fito che clava 120.000 pavos, pero cagando hostias, tío. Dinos, señora Cris, eu teño unha solución a isto, só nun só grupo. Veña, adiante. Sonia y Selena mola moitísimo, lo veo. Sonia y Selena lo veo, pero máis tarde. Un Un triunfito. triunfito pasado. Xa, pero pensa de que hora é. Claro, é que estamos falando de A 9 ver. da noite antes de Zoo, despois de Grande Amore. Di Patrick, pero que estades facendo? Estamos facendo darnos un capricho de botar unhas putas risas. Joder. Exacto. Quero Rosa. dicir, tamén temos que ser caprichosos. Rosa de España. Rosa de España. Sí, e Bisbal. Non, a ver, hostia. Hostia, tío. A ver, ten que haber algo aí, a ver, no, pero non podemos pagar a un triunfito, tíos. Ten que ser algo así, un grupete aí. Amaya Montero sola. Amaya Montero igual, pero que toca? Amaya Montero está A jodida, ver. agora mismo está bastante chunga a nivel mental, creo. Sí, Marta Sánchez. Santa Justa Marta, Clan. Eu teño contacto con Santa Justa Clan, podería, Como que tes contacto? Si, que Guille do Serrano, ou sexa, como se chama? Acabo de dicir, teño contacto, non me sei nin o nome. Edu, no, Ese sí, que o irmán de Tete. exacto, O bueno, é que fixo o incesto aí. Non, exacto. depois se papaba. Era o meu, foi o meu profesor no máster, teño aí medio contacto con el. What the fuck? En serio? E Hostia. Fran Perea tamén. Hostia, eu estive nunha rodaxe dunha peli con Fran Perea e coa tipa... No, con Fran Perea non, coa tipa do Serrano. Pero eu de extra estaba a tipa ali. Bueno, historias para outro día. Antonio Luz nos di de Castro, esa era boa. Joder, Melón Díaz. El que lo lea. Melón Díaz eran sí, xa sei cales eran Melón Díaz. Eran os de Pepsi, non? Hostia, un grupo dos de Pepsi daquelas, pero eso xa é máis bello ainda, Hostia, é jodidísimo, tío. Uf, sí. Mira, imos deixar por agora a la oreja de mango, tío. Ven por culo si cobran moito. Uf, saiu o nome, Loquillo sí que non. A L palabra saiu. No, Loquillo sí que non, tío. Fresones Rebeldes. Esa era unha opción dun grupo dos de Pepsi moi guapos, pero é moi atemporal, tío. O sea, quero dicir, non moi atemporal, é moi lonxano. A peña non nos coñece. Eu personalmente non os No, coñezo. si se poño unha canción coñécela seguro, pero Androp, hombre, claro, Androp xa, pero que Androp teñen unha canción. Androp non venden nada, Pimpinela para domingo. Joder. Señora Cris, dine, ese grupo soluciona o vosso revival noventero e o momento poperadas míticas, pero cal? Sexy Sadis xa, pero Sexy Sadis xa é outro concepto, xa é máis serio, non? E se traemos así un medio petardazo de persoa que dirías que fai aquí como estilo en plan unha das Spice Girl? Pero si nos estamos cortando de pagar ya la oreja de Van Gogh, vamos a traer a Victoria Beckham o qué? A Victoria no, pero me imagino que Mel C tampouco cobrará unha animada, ¿no? Mel C, vale. Mel C era deportista ou era... No, esa era Mel B, ¿no? Cal era a deportista? A cal queres traer ti delas? A la pija? Cal era? No, Café Quijano tampouco son outros fachas de carallo. No, Café... Boniem morreron, non? Non morreu fulano de Boniem. Deportista Mel C. No cantes Victoria. África é unha boa opción, pero tampouco nos dá pasta, pero bueno. Pero creo que Mel B, a outra que non era deportista, creo que estaba tocando, non? E esa, o sea, podería vender, tío. Como que toca Bonnie en este Saporón a coro? Pero morreu fulano, non? Xa está, Rodri, Bonnie. É que lo va a petar. É que, aparte de Bonnie, aquí son un puto mito polo lugar, tío. O sea, si Bonnie o fulano morreu, non, entón non, tío. Claro. Si está morto, no.
Eu creo que debería ser algo que chame moito a atención, que sexa como moi boom, pero que no fondo non nos saia tampouco moi caro, que sexa algo moi de en plan, que fai esta peña aquí? Fai 80 anos que non escoito falar desta persoa. Eres consciente de que estamos tirando máis tempo para o grupo de risa que todo o resto do festival, non? Pero Da bueno, igual, creo que merece a pena. é un momento importante, sí. A todo isto, hostia, acabo de abrir Twitch e está Piqué con Ibai. Sí, era as 11. Grazas por estar aquí, a xente que estades, porque estamos No, sí. competindo con bastante peña agora mesmo. Bueno, David Civera, hostia, la puta virgen, eso sí que é jodido, Iso é terrible, Eso a mí eso dame dolor, aparte que de Erasmus, tío, compraría eso. Pero de Erasmus non debían cobrar moito agora. Foron a Eurovisión este ano de Erasmus, Sí, sei que así. con Suecia. Aquí atrancamos, tío. Temos que avanzar e despois volvemos a isto. Vale. Porque Veña, a va, ver sí. se nos ocurre. A Vichy No, creo que non, creo no, chistes no. macabros no. No. Por que estades intentando resucitar a tanta peña que xa morreu? Digo, por favor. Un rollo Mago de Oz. Deixadeos descansar. É que sabes que pasa? Que creo que Mago de Oz se pasaron do ciclo xa se Sí. deu a volta a broma, sabes? É como, Sí. Good Sí. Charlotte, non coñezo. Ah, Bueno, imos seguir, tío. Estamos Veña, ás va. 11:30. Sí, E seguimos, despois veña, voltamos. va. Vimos de Imos- Zoo e vimos de Architects que van a acabar a 1 da mañá e é unha puta ida de olla. É Exacto. unha puta ida de olla. 1 da mañá, a ver con que resucitas iso. Hai que meter un Bueno, festón. Claro. Mira, eu teño unha opción que vi no Resu. Peña, como se chamaban os rusos estos do Resu? Os rusos estos que facían rollo electrónica rap. Como se chamaban esta peña? O chat sabe seguro, que non me sale agora o nombre. Brigade, non sei que, non sei canto. Moscow Death Brigade. Brigade. Un rollo así, sabes? Un rollo así de xa de Sí, festón. un dubioza, Dubioza, sí, por exemplo, porque para Justice non nos dá pasta nin de coña, non? Bueno, nin de... asegúrate que non nos dá. O de Justice Se queremos- debe ser un Se puto queremos curro. meter Architects ou algo así, no, Que temos conste que Dubioza tampouco son baratos, pero bueno, que poden ser No, 20, no. 25, sabes? Tampouco xa... sí, Justice son dioses, sí, pero bueno, xa se nos literal. quedan máis. E a aura que dan fora do escenario, asegúroche que eu cruceime con eles no son do camiño, aura de deuses, da en plan de Lola Índigo podemos meter tamén. Ai, non, por favor. Asian Dub Foundation é unha boa opción tamén. Sí, algo así festeiro, tío. Algo así festeiro. A mí Dubioza parece unha opción guapa, Para min Aparte- dubioza Aparte vas a parece tiro ben. fixo. Dubioza ten público. Sí. Vas a tiro fixo. Veña, Dubioza. Idesme Dubioza unha, axudar como se escribe. Bioza con Z, Dubioza Collective con K, non? sí, Uf. eu ao final. Peña, alguén me pode escribir ben aí no chat? Buscade en internet, porfa. Eu creo que dubioza sen a U Sí, eso colouse ben. e quita a E final. Creo que remata en V. Dubioza Collective. Vale, perfecto. E isto sería cando acaben Architects, que Architects acabarán a 1 da mañá. A unha, Entón tocarán a a unha. Dios, que puto festival, chaval. La madre É unha locura. O domingo xa non sei se nos vai dar tempo a facelo porque levamos 3 horas aquí. Pero, Sí, leva unha K. Collective. Na C, exacto. Perfecto. Vale. Grazas. Vale. Collective. Mira, tamén podemos pensar a hora de La Oreja de Bangkok algún revival para a peña máis indie que lle poida cundir. A ver, a min, por exemplo, para mí sería un corte de rollo terrible meter a los planetas unha movida así porque se me cae el alma a los pies. Se me cae el alma a los pies. Pero, habendo cartos, porque si estamos falando de que ibas a pagar 75 pola Oreja de Bangkok, cuidado con Vetusta Morla, cuidado con... ¿Sabes? O sea, lo que pasa es que xa nos estamos indo a... Sí, no, hostia, Vetusta levaron un Vetusta, directo, hostia, no locura. ten que ser un pastizal tamén de la puta hostia. Bueno, teño contacto con eles, traballei con eles, así que... Sí, bueno, pero non che van rebaixar a pasta porque... Nin de coña, no, claro que non. Abaixo co sistema, pero eso é máis para pechar, eso é unha banda de tributo. No, eu metería algo dos 2000 que fora así movidito. Home, houbo bandas, sabes, así algo punk
Algo... Pero estatal, o sea, Pignois lamentable, o sea, bueno, aparte Ademais Pignois, morreron. no, o sea, como banda morreron, sí, Exacto, quero dicir, non. sabes que Pignois daban bolos para o PP, ¿no? En mítines do PP e tal, o sea, que no. Escape, sí, claro, pero que Escape, hombre, a ver, que Escape, No, claro, mira, aí entraba perfecto la raíz, tamén che digo, sabes? non Pero, existe la raíz, exacto. Hai que asumir xa que marcharon. non existe la raíz, tío. Vetusta sobre 90, uf. Búhos, eu non coñezo a Búhos, todo o mundo dice Búhos. Bayuca é para pechar, sí, sí, Bayuca pecha. Sí, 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 no. Bayuca pecha, 100%. Terbutalina se presta aí, bueno, sí, eso é certo. Mm. Estámonos quedando sen bandas galegas este día, tío. Eres Mm, consciente? Pauliña, Fillas, Grande Pero Amore, estamos falando que Pauliña e sí. Moit, o sea, dende que abre a tarde, solo tes a no, Mm. solo tes a Grande Amore e nada máis. E se metes algo rollo revival para pero en galego, diplomáticos de Ponte Alto. Bueno. Familia Camaño está Familia moi full, tío. Camaño, Sí, sí, sí. petaron outro, sí, sí. Ou Malandrómeda tamén. Hostia, Malandrómeda molaría moitísimo, pero escoita, Familia Camaño creo que outro día petaron en moi gorda na Capitol, eles sós, encheron a Sí. Capitol, Familia Camaño en tiro fixo, Sí, para min é un acerto Familia Camaño tamén. Mira, Familia Camaño, eu penso, creo que ten máis lógica, meter a Familia Camaño ás 9 da noite e logo ese revival coñero metémolo máis de festa, de última hora. Sí, sí, Pode? pareceme ben. Entón, podemos cubrir aquí ás 9 da noite e que Familia Camaño 100%, sí, agora Sí, mesmo sí. De feito, sí. penso que hoxe en día mellor que Terbutalina. Mellor me refiro para este festival, que non lle estou tirando aquí a nada contra ninguén. Metemos ese Familia Camaño no escenario 2. Di Patrick, compro Familia Camaño despois de todo o que dixeches. Joder, pero temos que ter un momento de coña, joder. Claro, obviamente. E ademais, a coña vende entradas, de verdade. Sí, no, Ou no. seja, a coña vende moitas entradas. Eso fixo, pero necesitamos atopar ese artista ou esa banda ou esa artista que... Rastreros. Pero, Non sei se é un grupo ou nos estades insultando. joder, tío, os Rastreros son un dos grupos máis míticos do Bravo. Eu non controlo, claro. É que aí pilla. Tienen a honra de tocar con eles algunha vez. Sí que os controla. Si che poñen unha canción... Track Mira, para... están pedindo moito a mí fritos anguimichetos Sí, que pero... A mí, eu non os controlo, eu sí, pero pero... sei que me contaron que facían rollo que non fan como versións así metaleiras de cancións Un de caras, metaleiras non, fan punk. Fan punk, Vale. coñenche unha canción de Camela e tal, sí, vale, a ver, para ese rollo, a min non me gusta, pero sí, é certo que para cerrar e tal, que sí, que é un rollo Sí. que pode estar simpático. Claro, metemos entón Familia Camaño no escenario 2 para que exista espazo entre artistas para tal e listo. Espera, pero Familia Camaño metinos aquí ás 9. Claro, pero non estamos facendo cando remata no outro Claro, escenario. sí, tes razón. Entón, isto sería Familia Camaño aquí abaixo, vale. Ups. Familia Camaño aquí, entón, despois de Familia Camaño que remataría ás 10, iría Zo, vale? Sí, Despois pareceme iría boa Architects, transición. iría Architects aquí e iría Dubioza arriba. Vale. Sí, Architect se queda un pouco só como tal, pero bueno, non pasa nada, porque é o noso festival e xa está. Van a petar, hombre, non hai ningún problema. Obvio que o petan. Vale, é que estou flipando, no mismo festival Pauliña e Architects, sabes? El mundo se ha vuelto loco. Di Turbulencia Retiro que a 6 e pico. Gracias pola compañía, gracias a ti por vir, tío. Moitas grazas. Amaral, tío, Amaral, joder, siguen Claro que vivos. sí, claro vuelvan que Amaral. Era Amaral, tío, que sabía que había esa puta banda. É Amaral, joder. Sí, sí, Amaral sí, siguen Amaral. vivos. Non, siguen vivos. Sí, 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 sí. Xa está. Sí, de feito, é gracioso, pero creo que foi o verán pasado, fai 2, estaba en Samil coas miñas amigas, e empezamos a escoitar música, Xa está. seguimos a música e chegamos a un concerto de Amaral. De feito, hostia, que boa. De feito, tío, estou pensando que agora, Amaral, que ahora que marchou Turbulencias, non nos pode decir, es que Amaral cobran 100.000, que polo culo, venga, Amaral para dentro, Sí. toma por saco. É o racional deste streaming. Sí, no, pero, hostia, que está perfecto Amaral, tío, porque Amaral incluso lle pode molar a peña, sabes, que non é tanta cantada como La Oreja de Van Gogh, para mi gusto, Sí. Amaral. Bueno, cambiei a fonte de letra, sinto moito, xente, xa non sei o que fago.
Aquí está, perfecto. Non é a mesma, pero é similar. Samir sempre E Amaral sorprende. iría, entón, en este escenario. E Sí, meteríamos a Amaral aquí. Bueno, igual a ás peña, 2 da mañá. igual a peña flipa, pero eu vexo, Claro, en plan, Architects e despois no mesmo escenario Amaral. A En tope. plan, que se crucen nos camerinos Architects e Amaral. Pero, tío, estas cosas nos festivais tochos como a noso Sí, pasan, sí. sabes? Épico. É que non sei. Vale, perfecto, perfectísimo. 2 da mañá, e entón agora aquí, Amaral, Temos que meter, ten bolo largo, seguro, o sea, a hora e media ou así, non? sí, E que nos quedaba aquí por meter? Baiuca. Bayuca ten que pechar seguro, pero ainda eu metería Sí, un Baiuca máis. eu ás 4. Sí, Bueno, non, ás 5, ás 5. eu metería un no medio, Rematamos sí. ás 6 da mañá, A tope, tío. Se non imos facer domingo, necesitamos rematar tarde. Claro, pero a idea era facer domingo, non? Pero eu para facer domingo xa non me vai dar tempo, porque necesito Ya. cear e traballar. Eu traballo pola mañá. Sí, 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 no. Entón, Deixámonos podémolo así, sí. deixar así e despois outro día que quedemos podemos Amaral dedicarnos ao domingo. e ás 3:30 temos que meter algo para que ás 4:30 peche Bayuca. Baiuca. Vale, Deberíamos meter a outra muller que se nos está quedando tamén un pouco. vale. Mm, Claro, que faláramos de meter a Guadi, pero que agora onde cojones No, empuxas a no, Guadi? no. Uf, Onde Guadi cojones a metes non. aquí, sabes? No, Guadi non pode entrar ás 3 da mañá, ás 3:30 da mañá. Guadi non pode entrar. Di, Parecíame ata unha falta de respeto para Guadi. di Diego Reico, para facer 3 días levamos 3 horas, hostia, pero un festival non se monta en media hora, me cago na puta. Estamos aquí Joder. gestionando, chaval. É o que hai, que temos moita leria. É así. Guadi ás 20 e Grande Amor e máis tarde. Pois está ben pensado, Sí, sí, podería ser Guadi ás 8 e Grande Amore ás 3:30. Eso Sí, está a moi verdade é ben que pensado. soluciona todos os problemas, tamén che digo. Guadi galego con Architects, chavales. Vamos. Di que sí. Vale, esto aquí xa se empezaron a ver un carallo pola corda de abaixo, pero meteríamos aquí abaixo, despois xa editarei ben, meteríamos aquí abaixo entón, Ás 4:30, no escenario 2, ás 4:30 vai Baiuca e ás 3:30 Grande Amore. No escenario 1. la Virgen Santísima, espera que non teño sitio, tío. Xa, que Vale, espera que movo todo para abaixo. un dios que te crío. Fillas Mafalda Guadi, que pintaza, chaval. Un fillas Guadi, ou sexa, Vale, entón, teñamos que meter no escenario 1 ás 3:30 a Grande Amore. Vale. 0330 Grande Amore. Eu incluso lle daría Amaral, deixa unha hora Amaral, quero dicir, temos que poñernos serios. Unha hora Amaral e ás 3 Grande Amore, ás 4 Baiuca e ás 5 pechamos, que ás 5 me parece unha boa hora para pechar. Ás 3 Grande Amore, ¿no? Sí, E ás 4 Baiuca. E xa con iso. Vaya puta locura, pero sí, fómonos de pasta, Rodri, hai que cobrar duro, chavales. Isto é un festival que eu quero facer unha enquisa aquí a xente, bueno, vai aquí un poquinho apelotonado, pero isto xa vou quitar isto aquí, veña. E se quito isto aquí abaixo, que penso que podo. Aí está. Vale, xa colocaremos ben, pero despois do que vistedes durante todos os 3 días, que é unha puta locura, pensade que temos a Natus Igual, pensade, o sea, temos 3 días gordos. Vou facer unha enquisa que quero saber que rango de pasta pagaríades por este festival. Eu quero sabelo. Entón, vou poñer unha enquisa que vai ser vou poñer 3 rangos de pasta. Pensade que un festival tocho de carallo, non seña de ratas que aquí non ides entrar por 20 pavos. Eso, tal cual. Eso está claro. Entón, Tema que fala Patri, que é importantísimo tamén, hostia, non dá tempo de descansar prácticamente, chavales, é unha locura. cada uno que Aquí se a morrer, Cada uno que se gestione. Nós non facemos apoloxía das drogas, cada un que se gestione como lle salga dos huevos. Se non descansade en algún bolo, que non vos gustarán todos, non? Exacto. Pero pinta festival dos de chegar o domingo pedir amputación de pernas. Claro, pero vos ten en conta unha cousa moi importante. Ti cando vas a un Mazcul, un Res, un tal, perdes concertos, porque solapan.
Pero no noso festival ides ver todo. Acaba a música nun Exacto. lado e comeza no outro, sabes? Aí está Exacto. Pili Pampín, Architects, Grande Amore, Bayucas, que vais a flipar. Entón, aquí os rangos de pasta que imos poñer teñen que ser generosillos, vale? Entón, Sí, imos poñer o primeiro entre 40 e 50 euros, non? sí. Diría eu. 50-60. Sede honestos, vale? Quero dicir, canto vos parecería xusto pagar? 40? Exacto. Non canto pagaríades, Ui, senón estou canto escribindo do meu. pensades que sería xusto pagar. Claro, eu xa sei que pagaría de cero, o máis baixo que vos poña, pero 50, 60 é para un estudio que estamos facendo para o traballo de fin Exacto. de carreira. Entón, vou poñer 40, 50, 50, 60, 70, 80 e incluso vou poñer 80, 90 euros. Porque Sí. vos pensade no que hai. Para a xente que chegara a tarde, agora mesmo non vos vou ensinar os outros 2 días, porque sería un Cristo, sinceramente, porque non sei como os guardei. Pero hai cousa gorda, podemos facer un Sí. resumo rápido por riba, pero tiñamos como Os xoves estaban, por exemplo, Boyanca Costova, Piri Pampín, Desacato, Joder, e que máis estaba por ali? vou a ver se podo ver Xa non me lembro. vou a ver se podo ver os anteriores. Non me deixa ver. É que é unha páxina de merda Ufa. que non a teño A de xente pago. a xente quedouse co de ducharse paredón, Eso é. Ben, vou facer a enquisa, vou poñer musiquita de enquisa, dadelle aí, refrescádese non e a votar. Aí está. Rodri, ti canto pagarías? Eu penso que este festival eu pagaría entre 70 e 80 pavos perfectísimamente. Sí, eu estou de acordo. Perfectísimamente. Claro, imos pensar canto está pagando a xente por un festival rollo o Son do Camiño. Sí. A xente está pagando por un festival rollo o Son do Camiño, vai pagar creo que mínimo de entrada o ano que ven 90 pavos. Así que Pero hai un matiz, están pagando máis, porque os impostos tamén nos pagan. Quero dicir, é pasta pública, O sea, hai parte moi grande de pasta pública, aquí non hai. sí, Entón, claro, exacto. eh, A min pareceme un rango bastante home, aceptable. este cartel non ten tanto caché como o Soto Camiño, pero bueno, No, pero mira, imos falar, claro, revenidas. O cartaz deste ano estaba rollo 40-50 pavos. pois eso. Este cartaz para min é superior, Sí. solamente por arquitección. Cantos días son o Son do Camiño? Son do Camiño son 3 días tamén. Pois a peña non é nada rácana, en un 67% pagaría entre 70 e 80 euros. É Moi que me ben, pareceme moi xusto, ben, joder, sinceramente. sabes? Así, Xente seria. así se puede. Así se puede. Mira. Non sei. Imos facer unha cousa. Isto vai quedar inmortalizado, polo tanto, que a xente deixe un nome ou o que sexa, esta xente, se fai un festival así, ten desconto. Home, eso por suposto, porque como sei que é imposible que se faga, pois ojalá, Rodri. Mira, vou sacar aquí a calculadora e vou poñer a 80 pavos e imos vender 4.000 entradas. 4.000 véndense, non? Como 4.000 máis, Eu penso que este festi debería poder meter. É que non me quero flipar. 6. É moita peña, Eu estaba pensando en 10. 20.000, pon aí a Andrea Dune, hostia, pero a ver, é que tampouco 20. temos tanto como os De, Camiño, 10 cosas sí. así. 10 sí. 10.000 personas. 10.000, sí. Hostia, Que bueno, son 10.000 son 800, son 800.000 pavos. 800.000 pavos, sí. 800.000 pavos, habría que contar con que hai moito gasto de infraestructura, pero tamén No, a habría infraestructura é unha pasta. pero tamén habería ingresos de barras, habería patrocinadores, esperemos. Teríades neste festival, por suposto, o mellor streamer galego e o mellor tiktoker galego ali tocando os collóns todo o puto día. Claro, temos que montar o setup ali, ¿no? Home, Poñemos un hai que montar o setup, que viene. ademais, en plan rollo metacrilato diante do Eso falamos escenario. con Amazon Music. Eso falamos con Amazon Music e dicimos, chaval, mira, temos 10.000 persoas aquí metidas e este cartel e tal e cual, e tal. E vanos decir, ya, pero tú quién eres, tonto? Tú non vas, vou mandar un streamer eu. No, pero bueno, vaya animalada de festivales, Rodri. Quedounos guapo. É unha puta locura. Quedounos guapo. E íbamos o domingo, o que pasa que son as 12 da noite, tío. Eu non sei. No, eu tampouco. E mañán teñome que levantar ás 8 da mañá.
Pero se No, non, eu... polas ganas seguiría. Que por certo, deixádeme mirar, porque antes vin que estaba un porrón de peña aquí, e quero ver canta peña está aquí ás 12 da noite, por curiosidade, porque levamos 3 putas horas barrenando e a xente está aguantando aquí, o que? A ver... xa se quedan 10 persoas, de verdade que agradecer. Quedan 21, eu estou flipando. Madre mía. Grazas por aguantarnos Grazas. aquí a barrenada. Andrea Dunia dinos na Feira Verde de Silleda. En Silleda para ir a facer as oposicións, joder. Señora Crisi era ben deitarse facendo de segunda parte, non falamos de montar unha carpa do Aldi cerca do camping. Aldi é o patrocinador, é un dos patrocinadores do festival seguro. Non teñades dúbida. Queda o domingo bautizalo e poñer sitios. Sí, eso podémolo pensar outro día. Pois nada, Rodri, tío, non lle imos dar moitas máis voltas porque pasáchelo guai. Joder, como un anano. De verdade, mira, dígoche unha cousa. Isto é algo que levo meditando un tempo. Eu quero facer un festi. Aí está. Eu quero acabar calvo do estrés de montar un festi. Vin algún Gustaríame montar. E cada vez que fago algunha historia destas, teño máis ganas todavía. Xa, é que, a ver, é un mundo atractivo, pero un mundo fodido, ti sábelo. É un mundo de moito estrés, Sí, son consciente. Sí, porque todo isto, esta é a parte bonita, pero logo está toda atrás. É matarse cos concellos, é matarse coas deputacións, é matarse coa Xunta, literalmente. Ia che dicir, matarse cos músicos, pero matarse cos managers dos músicos. Buah, Eso é duro, Eso os é riders, matarse cos putos riders. Bueno, pero os riders ao final, pois mira, tes unha persoa de produción e que se encargue, pero sí, que son, o sea, poden ser moi cojoneros. No. E as negociacións cos artistas, algunhas poden ser duras de carallo. Vinche no chat, estamos contigo, Rodri. O Rodri Gracias. Fest se viene el Rodri Fest. Tens que empezar con algo cativo, algo pequeniño, con bandas máis locais e tal, e logo ir medrando. Pois que sepades, 2024 en Redondela montamos algo. 2024? Queda grabado, Rodri? É que 2023 píllame xa vou moi a destempo. É cedo. Bueno, pois que sepas que aquí vas ter un espazo para vir a spamear o teu festival, si en 2024 sigo streameando, que o cal igual non o sei. Arritmia espero que toque. Bueno, eso si seguimos tocando, que espero que sí. Eso está feito. E nada, tío, moitas grazas outra vez por pasarte por aquí. Nada, faltaría máis. Por aguantar a chapa. A ver se nos vemos un día en persoa e as subs esta que está tirando a xente non las tomamos aí nun bar e nos contamos algo. Estaría bastante óptimo, a verdade. Diego Rico, ojo la oreja de Bangkok en Redondela. É que non sodes conscientes de que la oreja Van Gogh este verán estivo en Mondoñedo, Concerto gratuito. Eu estiven ali. E petaron, non? E petaron. Claro. Ademais, foi como algo super surrealista porque media hora antes de comezar o concerto éramos 15 persoas ali 15. E de repente petouse de peña en 15 minutos. Pois vai mirando, pero se tendrás 5.000 pavos vais che facer un pouco gordo para a primeira edición. No. Pero bueno, véxote con ganas e confío en que o fagas. Iso foi en Monforte, non en Mondoñedo, perdón. Sí, é certo. É moi común para os que non sodes de Lugo confundir Monforte con Mondoñedo. É bastante típico eso. Bueno, Rodri, vou marchar cear. Moitísimas grazas a toda a peña que aguantou aquí ata estas horas. Espero que vos molara este festi que temos. Nada, a semana que ven, posiblemente, vou rematar aquí coas nosas caras en grande, Rodri. A semana... Hostias, non. Tío, é que xa non sei nin o que fago. Vale, aquí sí. A semana que ven espero vir con alguén, pero non o teño moi claro porque estou un pouco xusto de enerxías últimamente, por temas de curro e tal. Entón, igual non sei se me tomaría unha semana de descanso ou non, pero se non, vémonos aquí. E se non, para a seguinte, 100%. E no Nadal temos que montar algo. Estivenlle dando voltas aí á cabeza, así, facer algo benéfico para algunha cousa ou tal, pero igual se me complica o tema. Iremos vendo. E nada, bueno. Rodri, falamos. Moitas grazas por pasarte. Ya sabes que aquí estamos para cando queiras. Cando non teñas invitados e teñas que encher horas, aquí estamos. Ti non ves de recheo, ti ves como cabeza de cartel. Cabeza de cartel, que bonito, Vaya festivalón, chaval, vaya festivalón. Sí, Rodri, tío,
vamos poñer aquí un temiña de La Oreja de Van Gogh para despedirnos. Por favor, Rosas de La Oreja Van Gogh. Quero que Rosas. peche con Rosas. Rosas, guapísimo. Rosas. Sabes que este tema vai ser o que me tirou o stream de YouTube, ¿no? Rosas... Posiblemente. No sé, 100%. Sempre os teño que curtar ao final. Así que cando meto un famosito... Vale, pois nada. Nos vamos con Rosas de La Oreja de Van Gogh. Rodri, un placer. Peña, un placer. Vou me quedar a escoitar o tema con vos, pero coa outra pantalla. Picos. Hasta logo. En un día de estos en que suelo pensar, hoy va a ser el día menos pensado. Nos hemos cruzado, has decidido mirar a los ojitos azules que ahora van a tu lado. Desde el momento en el que te conocí, resumiendo con prisas tiempo de silencio, te juro que a nadie le he vuelto a decir que tenemos el récord del mundo en querernos. Por eso espero